Uh, vamos baixando aí a música. Benvidas, boa tarde a todas. Benvidas un día máis a un directiño un pouco especial, un pouco fora de horario, fora de sitio, fora ata de temática en realidade, de que chega papá. Estamos facendo aquí un día un pouco especial de E3, onde vamos a facer un repasiño do que foi algunhas pois non sei, algunhas das conferencias indie do fin de semana, dos cousas que non vimos e que pensamos que poden ser interesantes. Están aquí, bueno, puxen a imaxe grande para que vexades, para fardar de cámara nova e de foco novo. Agradezo de aquí os meus colegas que me invitaron a cámara e a foco. Están hoxe comigo aquí, a ver que nos poño aquí. Bueno, está o Consello de Pablos, en realidade, hoxe. Temos Consello de Pablos. Está a Pablo Pesado, que podedes ver. Que tal, Pablo? Que tal, xente? Como estamos? E en forma de cura bebendo cervexa, que é a forma verdadeira de todo cheiro de corazón, está o puto Pablo. Que tal, Pablo, tamén? É a miña forma máis poderosa de beber cervexa. É a terceira dille evolución do puto Pablo. It's over 9,000. Bueno, por certo, é que hoxe vai ser super confuso vou estar chamando Pablo a todo o mundo, tedes que intentar entendelo por contexto. Porque realmente o Consello de Pablos funcionamos como unha unidade, sabes? Claro. A todas as partes responden en baseado ao mesmo núcleo. Sodes a mesma persoa con voces, sabes, o sea, tedes como unha cousa na gorxa e ides cambiando a voz, basicamente. Sí, igual que o Espírito Santo. Iso foi unha cámara, de feito. Moi va. Exacto. Que estaba dicindo ahora, que outro día preguntáronme, e isto é certo, se te pilabas Pablo Pesado de verdade ou te chamábamos no podcast Pablo Pesado en plan faltada. En plan, Probablemente esa sexa a pregunta que máis veces respondín na vida. Sí, son pesado. Son apelido é pesado, vai. Joder, que emoción. Non é algo de que poida presumir, pero tampouco teño moita queixa. Que non coñezo ningún outro pesado. Coñezo a un pensado en Coruña, pero non pesado. A verdade é que non pescudí moito aí cal pode ser a orixe etimolóxica, pero sei que é da zona de Pontecesures. Vende por aí. E puto do puto Pablo de onde ven? De Pontecesures tamén? O puto debo todo a meus pais. Foi o único bo que fixeron por min, poñerme de nome de pila puto. Puto. A mí gustame a idea de que se xa o puto Pablo, pero en portugués, sabes, o meniño Pablo, sabes, o cativo Claro, Pablo. exacto, e que aí está. Gracias, debe ser o primeiro que entende a puta broma. Debe ser o primeiro que entendeu. Pues a mí era a verdade que a versión que me estaba gustando máis para interpretarlo, Eu quedome con esa. O sea, Eu xa acertei a de ser o cabrón e xa está. Claro, joder. O sea, entón, temos o Pablo cativo e o Pablo pesado. O sea, temos as dúas as dúas versións de Pablo. Xuntos somos o puto Pablo pesado. O puto Pablo... Uah. Guor garurumón, sabes? Exacto. Ya unha tostadora ahora. Joder. Pois estamos un pouco, xa decía que estamos un pouco fora de horario, estamos en luns, de feito estou vendo que está como todo Twitter en galego, o sea, todo Twitch en galego retransmitindo a esta mesma hora, o sea, que entendemos que hoxe vamos a estar sós prácticamente, porque a competencia é durísima e isto non é o noso hábitat. Pero por repetir un pouco o que íbamos a facer, sabedes que foi o fin de semana todas as conferencias do E3, que son esta feira de videoxogos tan grande que hai, non vimos nada ou case nada, entón pois era un pouco repasar o que nos interesa normalmente aquí, que son normalmente xogos indie, xogos máis pequeniños, por ver algunhas cousas novas que apareceron ou ver un pouquiño algunhas que nos poden interesar, tanto por ver o que se está cocendo, que aí creo que vai ser onde vai ser interesante o comentario, como tamén pillar ideas, igual para futuro algún xogo. Teño aquí a libreta, se algún xogo me chama a atención xa vai para a wishlist e xa igual o... da Rodicio. Que se me está acabando, Mira, por certo, está a libreta patrocinada por Rinoceronte tamén. O Twitch máis analóxico que hai en toda a Twitch fera. Probablemente, se estivesan os de ecos de xigantes e tal, véndonos apuntando cosas en papéis cando están falando de computación cuántica ou algo así. Pero nada, así que nada, temos dous. Non sei cal preferides que empecemos. Temos a de Wholesome o sea, o Wholesome Direct e a Future Game Show, vaya. Eu diría que é mellor poñer a Wholesome de última, porque como vai a ser así moi feliz, moi alegre, se outro non nos gusta, non sei se ese momento de
tranquilidade espiritual. Ademais teño mellor vídeo para da Wholesome, porque atopei un vídeo que están só os trailers, entón podemos velos como a cholón, mentras que a de Futures Game Show vamos a ir ter... O sea, que a parte boa e a parte mala de facer as cousas en diferido é que non está en directo, non está como super fresco, pero podemos pasar as partes aburridas, basicamente, para adiante. Hola, Ana, mira. Ana Hanabi que estaba reaccionando en directo de 3, hoxe está vendo en diferido. Esta é a calidade máxima de... pues vamos para ali, vamos para... A ver... Imos? Imos alá... entón vemos primeiro o Future Game Show, sei, non? Veña. Pois voy dando. Xa vos digo, está posto como... Non sei. Eu deste vi un anaco, debo confesar que vi un anaco. ¿Sí? E quiteino porque foi como me voy, o sea, me voy. Voy de la Lembra vida. compartir pantalla polo Discord? Ah, sí, perdón. Que se non imos con... Se me vai descolocar todo, probablemente. Bueno, no, creo que non. Ah, se non... Creo que non. Pouco... Creo que non se descoloca, non? Todo colocado. Todo ben, non? Estáse vendo. Sí. Esto é algo de dinosaurios. O dinosaurios, perdón. Voy a baixar un poquinho o É volumen. o Jurassic World. Non, o Evolution... Pero- Sí, Jurassic Park Evolution 2, unha cousa así. É o de facer, pero é como de facer parques de atraccións, non? Pero en versión dinosaurios, non? Hai moitísimo que lle teño ganas a esta movida. Eu vino xogar, porque estaban xogando en directo a este xogo... Bueno, na outra canle que tiña antes Low con amigo Recreativos Bernabé, que de feito creo que está tamén en directo, mira. Estaban xogando algunha vez este xogo e me pareceu que se veía super ben. Bueno, vou dando para adiante. Porque isto dura 2 horas e xa vos digo que non o vamos a ver todo. O sea, vai haber moito de dar para adiante. Eu que tiña unha Pokédex de Jurassic Park de pequeno. Bueno, teño agora tamén. Se alguén quere Unha comprarla. Pokédex. Aproveito para vendela. Sí, era... Houve un momento en que non sei que marca de xoguetes facía Pokédex reais, non sei se les lembrades. Eran... Bueno, eu tiña tamén a Pokédex, a verdade. Tiña toda esa broza, tiña... E había unha de dinosaurios tamén que sacaron así a ver se aproveitaban o tirón. Eu debín ser o único parvo que... Ostras. Primeira noticia que teño de que isto exista. O sea, Eu non sabía que existía. o sea, estou perturbado agora. Na miña cabeza foi tú facendo un Excel cos dinosaurios que che gustaban e así. Básicamente era iso. Non? Non tiña core nin nada, eran 4 pixelotes aí... Pero ademais, como que non ten sentido, porque, o sea, vale, é certo que é unha cousa que ten pouco sentido de Pokémon, non? Pero como que o número de animais do planeta está limitado a 150. Pero como que faz unha Pokédex de dinosaurios? Que dicir, son miles de dinosaurios diferentes, non? Eu dígoche que estamos chegando ao noso punto en que vai haber máis Pokémon que dinosaurios. Parece que sí, Real. Home, os dinosaurios estiveron moi ben, pero hubo algunha vez un dinosaurio que fose un candelabro. Eso... Mira, con Chandelure ni media, Sempre estamos igual. Ostra, que me parece o mellor, Chandelure. Sempre estamos puto igual. Chandelure, Chandelier, que non sei ni como chamarlle. Hola, Charlie, que tal? Mira, estamos, joder, é como o reverse de onte. Onte estábamos vendo Pablo e Maiseo, a Ana e a Charlie, e hoxe nos están vendo eles a nos, estás facendo o mesmo. Un directo especular. Ah, que se acordou, mira, que se acordou porque vimos o de Jamshit. Estiveramos xogar o de Inside. Creo que vin un cachín, o sea, vin un momento ese show, así facendo hoxe antes un repaso para ver se veían os vídeos, e vin un show que me recordou un montón a Inside. O sea, igual estás falando dese, Ana. Ten toda a pinta. Tiña curiosidade. Mira, este vese bonito. Sí, bueno, unha idea un pouco gastada, pero parece guai. É furra. Iso que é de Brainwash Gang? Non. A ver, dai para atrás, doi para atrás. Non porque terían anunciado no directo que fixeron, pero bueno, Sí. teño un estilo moi semellante. E que os de Brainwash Gang tiñan un proxecto que era así como un GTA de animais, mas non volveron falar del, e agora no directo que fixeron o mes pasado, desaparecer. Tiña pintona, verdade? Non sei se o cancelarían ou que. Mira, sí, comentaba Ana e a mí tamén me estaba recordando mazo a Black Sad. O sea, o sea, a gabardina é da mesma cor. O sea, non te digo máis. Que é verdad que Black Sad tampouco inventa o noir, ni moito menos, pero vaya. Claro. Que hai cousas que cando as fai alguén moi ben, se as volves a intentar, xa parece un rip-off, ainda que non sexa certo. Ah, sí, o del ring está aí preparado para velo despois, tranquilo, Charlie. Ui, eu non sei se a xente quere que eu fale.
Temos hot takes, entón, joder, logo. Pola miña parte, sí, dende logo. Uf, Uf. Non se pode... O sea, sentábamos meténdonos con Chandelure, igual isto é máis polémico, Non sei se... tipo ofendéndose polo de Chandelure. Sí, pero Miyazaki, menuda mierda, sabes? Chandelure, puto amo. Bueno, aquí tenemos un rip-off da pelea de Ibai. As cosas que me parecen xenéricas vou nas pasar, porque xa vos digo, hai 2 horas e outra hora e media, creo que outro Wholesome. Isto Entón, que é un ex, como algo semellante, non? parece máis como un mata-mata, non? Como un matar oleadas. Si, os heróis non teñen pinta. Non, pero os aliens teñen aí un puntiño. É que os novos aliens do XCOM 2 son moi semellantes tamén aos aliens do novo Doom. Hai como un novo arquetipo de alien, moi guapo, por certo, si medio corcovado, está guapo. Non sei. A min este tipo, o sea, as mecánicas deste de matar oleadas xa ata me dan un pouco de grima porque me parecen os míticos anuncios estos de videoxogos falsos que fon en YouTube como de podes, non sei, destes xogos que en realidad se os buscas despois non existen, sabes? Que son como anuncios que están diseñados para que ti te sentas atraído por X mecánica que temos o cerebro diseñado para que nos resulte placentera de ver, por lo que sexa. Este en particular é unha que a mí me triggerea un pouco, non sei. Joder, pero isto está dese ben, joder. A mí me parece eso que é xusto que está super ben feito este. Sí. No, baneados. Que Fora de aquí. Bueno, el directo de la discordia. Por eso está en Discord. Estás un pouco predisposto a sorprenderte. O sea, mellorei a calidade da cámara, entón baixou a calidade das opinións. Isto é así. Solo hai que ser como Miyazaki e solo hai que ser como Miyazaki non innovar e así xa non tes ninguna decepción. Bueno, vamos a este xoguiño que ten boa pinta, que ten pinta de ser así como moi wholesome tamén. Creo que este tamén está noutro directo. A ver, non o dixeron aínda. Non reparei, vale. Non o dixeron aínda, non. Esto sí. Este sí, simulador de carteiro nunha vila. My kind of shit. Sí, parece unha repartidora. O sea, o xogo que Kojima quixo facer e non se atreveu. Sí, exacto. A ver agora que a montaxe do director, a ver. Este edificio está moi bonito, cabrón. Esta escena en cambio me está dando un pouco... O sea, que só se move a boca de toda a cara. Sí. A mí está dando vibes de Night in the Woods, pero en 3D. Lembrame tamén o xogo que está a facer o... non vai ser o nome. O xogo do detective... Saime de Death Stranding, non? Red Strings, non. Non. É xaponés... Do detective. Do detective... Ostras, non caio nen... Joder. A mí me parece como si esto me parece Night in the Woods mezclado con Life is Strange. Life is Strange, Life is exacto. Strange, sí. Pues vou estar amargado tentando lembrar o nome dese xogo, Joder, que é rollo Twin Peaks, que é un detective que lle gusta moito as películas, que fala cun amigo imaginario que se chama York. Por favor, alguén no chat que me salve. Pois, sí, porque eu non te podo axudar. Lake, chámase. Eu estou ignorando okay. a loita contra o TOC de Pablo, non propositadamente, pero... Deadly Premonition. Deadly Premonition, sí, claro. O de Deadly Premonition está facendo un xogo protagonizado por unha xornalista que se converte en gato, que está nunha cidade así tamén moi wholesome, ten que averiguar a vida cotidiana. Hostia, pues ten boa pinta ese. Apunto, como se chama? Como dis que se chama? Deadly Premonition? No, ese é o título que sacou antes. O novo é The Good Life, penso. Que de feito fixeran un crowdfunding, non lles deran un can, e dixo, pois vou non sacar igual, que vos foca. Bueno, é que a metade sabedes que a metade dos crowdfunding son falsos, son campañas de publicidade, que non... Sí. O sea, non descubrimos a pólvora aquí, eu creo. Creo que un pouco xa como coñecemento común de cousa que sabida. Non sei, isto está sendo un pouco... Isto parece o sea... Teño a sensación de que despois o que é o gameplay non vai ser este estilo visual. No, claro que non, pero de momento tengo moi interés, sí. Ahora vou subir un pouco o volumen, a ver que din. A mí non me chega nada de volume, igual son o único, Non. Que o estás vendo polo Discord? Sí.
Pois sí, no, cando se comparte pantalla non se comparte o volume, só se comparte o volume Vale. co Bueno, non xogos. pasa nada. É que estamos buscando maneiras de solucionar, pero en Discord parece que non hai maneira. Igual aí está Charlie e me pode decir. The Good Life. Chábanos. Non sei por que me está dando vibes de Darkest Dungeon. O que as ilustracións. Hai alguén no chat preguntando se Deadly Premonition non se sabe se é unha movida moi turbia ou unha obra maestra. Exacto, é ese xogo, sí. A ver, eu penso que está claro unha obra mestra de Deft. O segundo non, o segundo é malísimo. Pois non me apunto. Xa me apunto o seguinte. Vivimos no futuro. Hoxe estamos de día de 3 rapaces. Estamos vivindo no futuro. Non queremos xogos do pasado. Vale. Pero foi onte no directo de Morcego onde falastes tan mal das espadas gigantes. Si, é verdade. Das espadas gigantes. No de Square Enix, supoño, porque é o momento das espadas gigantes. Si, penso que houve un momento moi crítico con espadas gigantes, moi injustamente. Espadas gigantes están ben. Eldest Souls. Cantos putos xogos hai que levan a palabra Souls no show? No nome, tío. Sempre pasa así, Joder. Enlisted. Aquí xa empezamos mal. Esto xa unha skin do Battlefront. Sí. Eu por mi paso, Se alguén ten interese, que o diga. Por mi pasa... Levo tanto tempo fora dos FPS que me resultan indistinguibles, incomprensibles. Pero que literalmente que se me dis que un Medal of Honor como remaster, eu non distingo nada aquí. Pero É porque como nunca... mítico de que os esquimós diferenzan entre 30 tipos de neve. Un pouco na mesma onda. O galego ten 30 palabras para escribir. Sí, no, claro, que en realidade é un mito. Como é un mito que os FPS de hoxe en día son distintos entre sí. Hai un libro moi guai onde o explica a Teresa Moure o de ecolingüismo. Eu teño por aí un libriño verde que creo que só fixeron unha edición só de universidade, vaya, pero un libro que está moi ben. Non sei se o coñecedes, pero falaba deste mito e tal, sobre tamén o das 30 palabras para as 1000 palabras para a choiva que temos en galego. Que evidentemente pues tamén, o sea, non é que sexa un mito, é que pues non ten ninguna relevancia, que, pues, o sea, podes facer 1000 palabras para chamar ya calquera cousa. Que é isto? Esto super hot con cores ou algo así. Sí. Sí. Super hot mal, ou poderías estar ben? Super hot. Non sei se xogaches a super hot, eu non xoguei. Sí. Sí. Está moi guai. Está moi ben, A verdad que me tiña moi boa pinta, Un xogo que penso que se me metese aí. Gústame a música, gústame, non estáis escoitando, pero está sonando música tipo música clásica de estas de como cando saía Beethoven en a Naranja Mecánica, sabes? Sí. Non Non tiña mala pinta, Non tiña mala pinta, o movimento parecía kinestético, Vale, está aquí Charlie intentando convencernos de que os FPS son xogos guais e que temos que intentar creer neles. Si son, si de feito se pode facer cousas moi guais con eles, pero últimamente... Como tal, eu... Vou pasar a gustan moitísimos FPS. Claro. Ningún entra tanto polo ollo como para estar os cartos. Nese xogo manexa os kiwis. Son kiwis, verdade? Son. Parecen, sí. Hostia. Nada, teres gañado, facilmente. Ostra, é que a máis nesta conta que somos moi frikis dos paxaros. Os kiwis son literalmente o peor paxaro que hai no planeta, o sea, o paxaro peor adaptado que hai no planeta, só existe en Madagascar porque polo que sexa non lle saíron competidores naturais. Pois entón está perfectamente adaptado. Está super mal adaptado, tío, en plan, se metes ratos en Madagascar xa automáticamente se extinguen, unha cousa. Mal adaptado está todo do que morreu. Peor adaptado estaba, por eso xa morreu máis rápido ainda. Pero é que, o sea, non sei se coñeces, hai unha canle de YouTube que me gusta moito. Creo que escribe un artigo para que chea papá. Ou escribiu Laura Lamier, non me acordo quen o escribiu. Que se chama... como se chama? Bueno, que colle a idea de facer unha canle de YouTube sobre bioloxía, pero explica toda a bioloxía como se fose un videoxogo, como se fose un MMORPG, o sea, como se fose un WoW. Verdade. E mola un montón, por exemplo, o último que era sobre fai tier list dos mellores animais de non sei que, facía unha tier list dos mellores paxaros, e claro, o kiwi estaba abaixo de todo porque é super pouco viable, só te sirve nun servidor e non vai ben.
fora bromas, a min estaba me gustando bastante a mar desa do Kiwi. Dalle un poquinho para atrás. Está Sí, por- non entendín exacto a dinámica de xogo, No. pero... Parece un pouco Puñéronlle- Overcook, non sei. Un pouco así Parece como... que sí, non? Pero ten un rollo como de estas máquinas automáticas de tirar unha moeda, a moeda move unha bola de chicle. Non sei, de verdade que me ten unha pinta que ayuda. O sea, a mí sí que este xogo penso que é un xénero que está pouco explotado, o rollo de cooperativo entre dous, e que a mí, por exemplo, se me apeteceme moitas veces xogar así. Sabe, por si que sei, xogar coa moza ou xogas cun colega que hai tempo que non ves, e colles un xogo destes de excusa, sabes? Sí. Este podía dar para un directo, facilmente. Sí. O xogo dos kiwis, vou apuntar así porque xa esqueci o nome. Kiwi. Como chave nos. Kiwi. Ah, vale. Claro. Ui, puntos filolóxicos aquí, Moi Xa é para PlayStation 5, a nova xeración. Tecnoloxía, como moi pouco adaptados como a xente de Ferrol. Di aquí Charlie, menudo faltoso. Vamos un pouco pa diante. entre o de Ferrol, as espadas gigantes. Gente mala temos así no chat. E este Pikachu oh, mima, este Pikachu. Eu este Pikachu xa o vin. En serio? Pero que é isto? Sí, non sei onde, pero xa o vin. Este é unha demanda con patas, chaval. Bueno, home, a ver. A ver, tampouco tanto. Ui. Eu se fose aquí... Se fose os Non abogados está demandado o de Pokémon... Palworld, que non sei se o vistes, o Palworld. Palworld. Sí. Non coñezo. Non o vistes, despois reaccionamos en directo. Despois a ver, en directo. Palworld. Palworld. Apúntamo. Oficialmente, Pikachu é un coello. Ou unha ardilla. Non é nada. Ou un rato. Oficialmente é un Pokémon e os Pokémon non son animais. Un rato, non? Sí, non? Sí, eu creo que máis ben un rato, non? Isto? Isto pinta ben. Sí, tiña boa pinta, en plan celeste, non? Ai, isto xoguei. O Joco Live probei, non? Sí? Que Sí, non como perdades o animal- tempo. Non perdades o tempo. É o Animal Crossing dos chinos, efectivamente. Animal Crossing sale mal. Vale, sí, dando para adiante. Joder, pero podes poñer a cama en ángulo. Honey, I joined the cult. Me encanta. Honey, I joined the cult. Mola bastante o título, Vale. Esta é a mierda pola que viñemos aquí. Eu creo que estoy en unha secta. Can you remember the talisman? Ese é un fantasma? Bueno, que é isto, tío? Que estou vendo? Non o sei. Vale, é como un pouco Sims, non? Sí, rollo xestión de tu secta. Assistant Director Yo- Johnson. Assistant Director Johnson. Jabotel, sí é Jabotel. Sí, vale. Jabotel. Sí. Jabotel, Buah, quen falou outro día do Jabotel, tío? De que era unha puta secta da hostia. E que se movía moitísimo diñeiro e cosas confesar- tú. Creo que foi Darío. Foi Darío, Eu crees? estive- Creo que foi Darío. Estaba vendo, pero sí que foi Darío. Sí, probablemente. Tiene un Esa metido cosa. no Jabotel cando tiña, non sei, 12, 13 anos, por aí. King of Darío, Seas. King of Seas. Vamos a verse bonito. Sí, parecido a Sea of Thieves. este outro que ten, no sé, exacto. Mm. Ah, pero este é de só levar o barco e Sí, non sei que. parece como de batallas navais, non? É Mais ben, verdade, sí. é verdade. Batallas navais dende como... Sí. Bo, biches Un o... pouco tronco, non? Que bonito isto, non? Parece unha película. Vale, aquí un pouco Hollow Knight, non? Sí. Sí, a referencia parece clara. Sí. O sea, entendo que igual non é o Problema mellor... con este tipo de xogos Sí, que di. o personaxe é moi pequeno, que non me acaban de entrar. O sea, necesito ver ben o movimento dos brazos, en xeral. Non sei se me explico. Home, pero... Sí, é que realmente son entendo que son xogos deseñados para tú estar observando o inimigo e non tanto a personaxe. Claro. Entón, claro, aí a mí tamén me crea un pouco de problema para xogar. Ah, bueno, claro. Sí, Pásame co Ori en xeral, que a nivel de escala non me parece nada claro. Sí, eu de feito ni no rematei o segundo. Bien, Deixei bien. un pouco a medias. Eu tampouco. O sea, estaba a gustar, pero, bueno, ao final as mecánicas... Sí, pero sin máis. Sí. Bastante. Ostras, vale, algo novo do Overcook. Pero bueno, non xoguei tanto como para... Ahora cando tiña que vir Tania a pintarnos a cara co Overcook, que aquí é experta. Overcook basicamente é un xogo onde, sabes, eu entro, xogo normalmente coa moza e cun amigo ou algo así. É un xogo onde nos berra, basicamente. O sea, un simulador de miña moza berrándome, sabes, unha cosa. Ah, este é o que está feito con stop motion? Parece, non?
Parece como... Como se chama o show, os debuxistas de un can e un señor? Wallace e Gromit. Gracias, Gromit. Que bonito. What? Oh, que chulo. Está guai, está guai. Sí. Hostia. Como mola. Encántame como está posto abaixo o de in-game footage. Sí. É que tuvo que ser un currazo Pero isto. absurdo isto, Hai un xogo así bastante escuro que se chama Dominic Pamplemousse, que está feito con sí. animación con plastilina. Que, bueno, non o xoguei, teño aí morto da risa no Steam, pero dis que ten a súa cousa. É un pouco semellante a isto a nivel de animación, pero bueno, moito máis. Menos currado, non? O sea, que esto... Sabes, está me dando un poquinho vibes das pelis de Wes Anderson. Como que a referencia estética eu penso que un pouco vai por aí. Sí, Javier Bardem no es país para viejos. asesinando a todo o mundo. Todo o mundo sabe que os mellores actores son os que non moven a cara. Está de maravilla isto, Esta me parece unha absurdez, Mira, Me parece unha sobrada, sí. Caño o Elden Ring facilmente. Esta me parece unha absurdez, Non vou entrar nesa conversa. Guardámola para logo. Este o... Bueno, sabedes que... Bueno, solto porque é a cousa que sei e a solto sempre. Nas últimas dúas pelis de stop motion de Wes Anderson participou unha rapaza galega que vive en Londres, que traballa no estudo este de... onde levan todo o tema de animación desas dúas pelis, que en realidad son estudos pequenos, porque como que o traballo necesitas facelo con poucas persoas, porque todo o mundo necesita saber en todo momento o que está pasando, sabes? Unha cousa así. Sí. Traballou unha galega, creo que se fixeran como unha... Non me lembro como se chama, Ana, sinto. Joder, vin a reportaxe, se buscas Wes Anderson galega animación, e saiche. Creo que fixeron unha reportaxe na Voz de Galicia ou algo así. Vale. Cambiando un pouco de tema, máis antes de que pase este Harold Hollywood. Unha cousa que me molesta bastante deste tipo de producións así moi preciosistas, con materiais moi manuais, non? É a teima de ensinar nun cacho de tráiler como se fixo, non? Porque é como... Xa está moi bonito, sabes? Non tens que presumir excesivamente. Non sei se me explico, non? Pero, joder, xa se ve moi ben que necesidade hai de ensinar a trastenda. É interesante porque eu creo que no fondo é como repetir o bonito que se ve. O sea, como se fose un feature do teu xogo, sabes? Como se fose en plan, é un xogo moi bonito e por eso hai esta parte no tráiler, sabes? Como se somos moi conscientes de que o xogo é moi bonito e por eso ensinamos isto. Claro, claro. Hostia, Pablo. No, sí, ata eu diría que vai polo rollo de... Mirade que difícil foi facer isto. Claro, sí. Neste caso en concreto eu creo que sí. Como non tivesen moito traballo detrás, non? Xa. Claro, sí. Neste caso sí é certo. Pero, por exemplo, eu penso que tamén é unha cousa que acontece moito nas pelis de stop motion. O sea, en case todas as pelis de stop motion, se buscas, hai sempre un making of, sabes? Podes ver por aí. E mesmo un making of incluído nos trailers, non? Incluso en películas feitas para rapaces, en stop motion, está como a parte do trailer que vai para o neno e a parte que vai para o pai de mira que guapo está isto, canto esforzo tivo. Non sei, parece un pouco como forzar demais. Sí, tamén estou de acordo, mira, o que comenta Charlie, que busca un pouco tamén o rollo de crear un pouco a idea de autor, que nos videoxogos está pouco explotada. Claro. Sí, é certo, Bueno, está aí fardando Alfredo do emoticono de suscriptores que temos, que a culpa é do puto Pablo que está aquí. Estou felicísimo, vino no chat antes e enches un peito de alegría. O emoji de poético para todos os xogos de hoxe, vale, Sempre podedes spamealo todo o que queirades. Vale, damos un pouco máis. Isto, provei a demo, está bastante ben. Os da manita, ostras, os da manita, Sí. Vale, isto é serious business. Gustoume menos que outras cousas, porque tentan facer terror co seu estilo, que penso que alguén lle deu follow menos medo que outros xogos deles. O sea, porque, por exemplo, o Machinarium non dá medo, pero ten como algo chungo detrás, non? E aquí, non sei, pareceme un pouco facilón o terror. Pero, bueno, interesante, en calquera caso. Alguén lle deu follow, non sei quen lle deu follow. Mil grazas, Til Vegal, por facerlle aí follow. Estamos aquí vendo os xogos máis indie, máis frescos da
do E3, das cosas así un pouco raras, un pouco alternativas que nos parecen interesantes aquí. Nada, xa estás aquí connosco. Moitas grazas. Xa ves que o chat está spameando o meme de poético que ademais non se entende, porque non se ve que é poético moi en pequeniño. Pero a cambio así é máis versátil. Sí. Tamén parece como un señor enfadado coa súa pizza ou co seu dorito xigante. Sí, tamén o pensei que parece un dorito en realidad, visto en pequeniño. Desde aquí vexo claramente unha especie de non un chimpancé, un orangután destes grandes que teñen como... Bueno, un orangután. Non sei. Non vi moito xogo, eu confío aquí no criterio de Pablo neste. Este paga pena, Sí? Este é dos que... Uf, esto. Para un directo. Este que se ven agora, este é o que máis gana lle teño eu. Eu estou dubidoso aínda, Eu este teño moita gana, porque creo que o Pendleton Ward está inmiscuído de alguna maneira. Pero pensaba que era como homenaxe a Pendleton Ward, Non estou seguro, Non sei, igual no chat alguén nos pode esclarecer. Se viene. Sí, eu a este teño moitísimas ganas, pareceme increíble. Está bien. When the blight first came, people began to panic. And now, the spores are taking hold of whatever remains. Mole's family is still here. O único que me dá medo é que non sexa interesante a nivel xogable. Eso sí que é certo, que me dá un pouco de medo. Esa é a miña preocupación, a verdade. Pero tamén é certo que hai veces que xogas algunhas cousas só porque son bonitas, Aquí me desnudo. Non sei. E ademais, non sei, algunhas veces estes tipos de xogos tamén porque traen ideas, sabes? Non igual no xogable, pero si no visual, sabes? Mira, isto é para min preocupante. O rollo de Anai Kachi. O sea, esta crítica é preocupante para mí. Iso é o que eu ia apuntar agora tamén. Para min este xogo pediría ser un Zelda en perspectiva cenital. Buah. Aí tería miña... Xa, é que en realidad, porque estamos pensando tamén en Hora de Aventuras. O sea, a mellor versión de xogo de Hora de Aventuras sería un Zelda, probablemente. Bueno, hai este xogo que é como un Zelda procedimental, tamén inspirado en Pendleton Ward. Non sei como se chama, de Dungeon of non sei que. Non sei, non o xoguei. Minute of Islands. Pero está out now xa. O sea, Sí, xa está disponible. Ostra, bueno. Echamos directo, chao, moi. Vale, alguén máis lle deu follow. Non sei por que non lle vexo os follows aquí. Mil grazas, par de wow. Amante dos paxaros, espero, ese pardal, no nome. Por favor, manifiéstese no chat e dígase ama máis os pardais ou os zorzais. Grazas. Bueno, entendo que un par de wow. Oh, joder. Menudo par de wow. No me pronuncio. Pues non sabía que estaba xa, joder. Ou dos suaves, ollo, rodicio. Pues mira, tamén, claro, podía ser dos suaves, joder. Vale, nada, seguro que non tengo que ver cos paxaros. É a miña teima últimamente estes meses. Bueno, non os... Esto pasamos para adiante. Este señor seguro que ten moitas cosas interesantes que dicir. Ui, isto? A ver. Este é o xogo da Skater. De Skate? Ui. Xa nun Nintendo Direct ou algo así, isto, non estou seguro. Eu isto non o vi. Isto... Como mola. Igual foi nun State of Play que o vin, xa non me lembro. Un direct estivo. Como mola, non? É mundo aberto, ademais. É mundo aberto? Non jodas. En serio? Tamén estando un pouco feel de Hora de Aventuras, esas... Sí, absolutamente, sí, claro. Sí. É que de feito a estética do Oli 1 e do 2 non teñen nada que ver con este. Son moito máis pixel art. Moito non, son Oli, World. Que opinades dos xogos de Skate? Sodes fans, foches fans así de cativos do Tony Hawk? Non, a verdade. Eu tampouco. Eu entrei no Oli hai 2 semanas porque está dando oferta. Comimos os dous. Sí? Mola. Boa, de verdade. Este ten moi boa pinta, O sea, porque ten pinta de haber un puntiño de exploración, sí. Pero que a nivel de trucos e todo iso é flipante o que podes facer con 4 botóns. Non se transmite tanto a nivel visual, pero a nivel de game feel é unha maravilla. Ostra, está me chamando bastante a atención. A mí,
Non de novo non xoguei, pero últimamente penso que se parece bastante a un xogo que trouxemos varias veces aquí ao directo, que era o das bicicletas. O de Lonely Mountains, que foi un xogo que me encantou. Parece un xogo divertidísimo, xogo de vez en cando por xogar un anaco. Resultame super relaxante. E penso que isto pode compartir un pouco o espírito, porque este tipo de xénero comparte un pouco esa idea de, sabes, de xogar un pouco de, por estar simplemente desfrutando do movimento, sabes? Eu pensei que dicías o Nights and Bikes, que non o probei, pero non xoguei. estéticamente tamén ten un aire. No, estéticamente non se parece nada, o Lonely Mountains, pero a nivel de kinestesia, sabes, de... Bueno, non sei se di kinestesia, si se di, non? Do gustiño que dá xogalo, vaya. Sí, claro. Sí. A experiencia kinestética, sí. Sí. Sí que me estaba recordando. Un pouco, o sea, que non hai tantos obstáculos, pero sí que podes morrer, sabes, un pouco esta idea. Vale, este vais arriba, moi bo. É que no direct non se vira tanto, estou máis sin aínda no que estaba. Mira este anuncio, por favor, o sea, por que escolles este cacho dunha ilustración para o teu xogo? Parece a cousa máis puto fea. Bueno, a ver, é que preciosistas xa hubo moitos. Xa, Toda razón. Dixeron, Bueno, bueno, iso xa por contraste. tivemos moitos xogos bonitiños, colledo o puto xogo do Gremlin, do Morlock este, sabes? En plan, É un home lagarto, así, rollo Warhammer, non? a mí me estaba recordando máis a un Morlock, bueno, sí, un home lagarto tamén podía ser. Ostras, Alfredo, 20.000 horas no Tony Hawk, en terceiro de eso. Pero mira isto é feísimo, Que feísimo. No, No, a verdad que non, estaba guai. Parecía como un tapiz medieval, un pouquiño ese rollo. conto infantil, parece, así. Sí. Destes libros desplegables. Ah, buah, sí, mola. Sí. Igual é demasiado en serio, non escoitades vos, pero a narración de fondo é como en unha lonxana terra onde as ranas eran atravesadas con lanzas. Joder, pues non está a altura do lagarto, é máis bonito do que pensaba. Non, está bonito. Igual non acaba de facer ben de todo o que quere facer, non sabería dicir exactamente por qué, pero está É ben. que o que Sí, bueno, non... isto de todas formas é cinemático. É o que A ver sí. como é o xogo. Exacto, é que non me está tampouco transmitindo cal é a dinámica, nin siquiera o xénero, sabes? Non estou entendendo cal é o xénero. Xénero lagarto. Xénero, lagartae. Ya está. Anda por aí, vale. Gazed down upon his withered claws, barely able to hold the crown. He had little hope. Buah, está sendo un poquinho longo, Non, Non vimos nada. mal trailer. Vale, non vimos nada. Moi mal trailer, tío. Literalmente é un libro desplegable do que dicía Pablo. O sea que non... Pedirche o pre-order sen ensinar gameplay desta cousa que ninguén coñece, igual un pouco atrevido. Joder, que me gusta moito... La caja. É que me gustan moito as ratas, que a nobreza das ratas, sabes? Bueno, perfecto. El anime. Sabíades que isto iba a ocurrir. Non enganamos a ninguén, sinceramente. Xogo de cartas anime. No. O sea, négome. Escape. Non parece tan malo, En serio, non un pouco Hearthstone, Hearthstone vibes, sí. Uf, Story of Seasons. Isto xa ten peor pinta. Que é isto? É rollo Harvest Moon. Que hai un medio que se chama The Gamer. O sea, Sí. non coñecía. Eu non confiaría nun medio que se chama The Gamer. Non o quería dicir eu, pero vaya. Un pouco. Digo eu, non me importa, yo me enfrento con quien sea. Que Leite Editora non é unha editora. Exacto. No, tamén. Claro. Négome, pa diante. Pero porque debe ser un remake. Sí. Sí. Friends of Mineral Town foi un dos primeiros que saiu, debe ser un remake. Two Point, ostra, un novo xogo de Two Point. Ostra, cantos anos sabía que non sacaban un Two Point. este vira, anunciaron tamén no... Pero Two Point non... Non. O do hospital non é de Two Point, igual o estou confundindo. Sí, pero cantos anos ten ese xogo? Igual ten 15 anos, o Two Point Hospital. O novo. Claro, pero é un remaster, eu creo, novo. Claro, o sea, era como unha especie de remake. Vale, pero claro, non é novo. O sea, era como un pouco... Este xogo xoguei eu co primeiro ordenador que tive na vida. Rodicio, que é nuevo? Pois non sei.
O el del ring, seguro que sí. Well, well, Illuminati, ¿qué pasa aí? Ah, porque subín un pouco a fiesta. É que senón, non sei se me vedes moi oscuro. Estou aquí hoxe de iluminador. Bueno, pois sí, un 2 points. Vos gustan os 2 points, pero iso que non van tampouco facer nada mega revolucionario. A min encanta os 2 points, o sea, non digo aquí nada. O 2 point hospital usábaos xoguei. para non estudar. Por eso me encantan, supoño. Son super evasivos. O sea, Sí. en ese sentido funcionan genial. Wow, debe ser o xogo de antes. Podría ser. Sí. Podría ser perfectamente. Que vamos. No, pero isto é máis selvático. Este é máis Sí, Apocalypse Now. e o que é o gameplay vese que é distinto, pero pouco máis. Ostras, ves é moi distinto o gameplay, en serio. Sí, a posición da arma e tal, sí. Pode ser. Tipos de neve. Tipos de neve. Exacto. Exacto. Por isto non temos máis público, xente. Teñen que Pero gustarse. porque pareceume velo como máis torpe e se vais a ir en 2023, pues claro, porque isto é super demo. Buah, imaginas un Spelunky deste Pablo. Deste que está agora. Sí, bueno, ahora mesmo xa non. O sea, son cos escenarios anteriores. Uf, non... É que esta combinación de cores para as mazmorras non me gusta nada. É super genérico. Parece un pouco o Doom, ¿no? O Doom novo, vaya. Sí, quer decir, vai a ese formato de xogo. Sí. Warcry. Joder, Yes. outro título saído do xenerador de títulos de videoxogos, Sí. Pondo de chamar o teu xogo, joder, o mellor título por agora, o de, creo que estou nunha secta, ese título era moi Guau, increíble. Warcry non era un grupo de heavy. Sí, Sí, non? español, sí. Era e se callar, ou hai moitos anos que non escoito nada, pero... Eu xa me perdedese. Sold Out. Vale. Isto pinto ben, non? Ten boa pinta Sí. por agora, sí. Un pouco menos. Bueno. Señor paralítico mirando por ventana, check. A ventana... Resulta que es un degenerado, check. No, lo que ves un crimen, check. É a ventana indiscreta, o sea, é literalmente a ventana indiscreta. En plan, Alfred Hitchcock de videogame, sabes? Uf, mal. A ver, depende o que queiran contar e como de inteligente sexa a narración. Creo. Xa, pero este corte a dibuxos esquemáticos para, sabes, facer transición. Si é de xogo barato de Sherlock Holmes, Sí, pero... sí. A min lembrame da plastilina, pero sen todo o bo que tiña aquel. Pero con señores paralíticos. Ramón San Pedro Stonks. Puta Alfredo. Bueno, a min chamou a atención, Daríalle unha Porque oportunidade. non sei exactamente- Sí. Non sei exactamente que quere contar. Conway, Disappearance at... Sí, pero non entra I love you. non entra na libreta, Non entra na libreta. No. Tamén non entra na Mucho libreta. texto. Mucho texto. Sí, o título é un pouco malo, Conway, non sei que, non sei cuánto, sí, etcétera. Tiña que chamarse Warcry tamén. Warcry 2. Ahora es personal. Sí. Wow. Isto é un título. Non era un título. Si me made 3 movies. Ostras, este parece dirixido por David Lynch. Sí, cada vez máis, Parece un Mulholland Drive. Sí. Claro, que é o señor de Her Story. Claro, claro. Warcry Wheels. Warcry Wheel. Este vai ser o trailer, verdade? Sí, non creo que ensinen máis. Non. A ver, hypeámonos porque é San Barlo, pero... Pa min entra, Podería ser calquera cousa. Pa min entra. Entra na libreta, Esta é a de Last of Us, non? Sí, a dobladora de Abby, creo. Ah, sí? E este o de Joel.
Este tío un pouco como superstar ahora da dobraxe, non? Como o señor que mellor lle pagan de Claro. todo o planeta, unha cousa así, unha barbaridade dese estilo. Bueno, sí. Vale, esto... Oh, ese era Sonic, pero non saiu Sonic. Co respecto á dobraxe, Rodicio. Home, pero é que non estás escoitando o que din, sabes? Para vos é literalmente un señor movendo a boca. Sí. Que aquí o noso maravilloso público sí que o está escoitando, pero vos non. Uf. Uf. Vistes isto? O que vexo nos meus pesadelos, Sí, vino e non consiguen esquecelo. Ostra, que ni siquiera teñen os dereitos do Prat. Pero porque vai a outra onda isto. Está baseado como nunha liña de cómics distinta ou algo así. Ah, sí? Sí, a mí o que me puxo os pelos como escarpias foron as animacións. A mí o que me molesta un pouco, sen eu saber moito de Guardians da Galaxia, é que se o vas inspirar noutra liña, presenta outra aliñación de personaxes, pero Claro. escoller xusto os Guardians da Galaxia que están nas películas. Entón, hai que ter claro que xogo xogamos, non? Ou queremos colar unha película xogable ou non. Pero son outros personaxes, pero son todos os mesmos personaxes. É outra skin dos mesmos personaxes. Pero Ese chama- é como funciona o mundo Marvel, basicamente. Bueno, sí, que lles pasara co dos... Sabes, para nós sí. que se non vimos dese mundo é un pouco alien, porque para min é, pero eso, en Marvel é como super habitual. Sí? Sí, rollo, vale, e agora hai un reboot, entón son os mesmos, pero non se coñecen. Ou agora resulta que Lobezno está enamorado vale, sí. con quien tiene el triángulo amoroso es con no sé quién, y no con esta, no con Juana Gris y el Cíclope. Ostras, Sí, miras iso entendo ben, o que pasa é que penso que postos a facer unha dimensión distinta nos Guardians da Galaxia ou aliñacións moi distintas ao longo do tempo tamén. Podían darlle máis variedade. Claro, aí concordo contigo, sobre todo para un público gamer que quizáis non tiña por que saber, non ten por que saber esta vaina. Isto Ou pode ser estar porque habituado a Marvel- este tipo de narración, va. Porque sei que no último Marvel vs. Capcom, Marvel obrigara a por personaxes das películas e non as tradicionais do xogo de loita. De feito, perdéranse varias polo camiño que eran moi míticas do Marvel vs. Capcom. Entón igual, non lle deixan escoller outras personaxes. É absurdo porque lle dedicaron 20 minutos a isto, Sí. Menos mal. Sí, foi como demasiado, sobre todo que con 5 minutos xa vías que ese xogo non estaba ben cocido. Rollo, isto faltalle moito traballo aínda, Bueno, vamos a ver algúns desde o principio que nos saltamos porque vin algo de Sonic e non vimos nada de Sonic. Non sei, isto é tamén de dinosaurios. Sí. Claro que Sí, porque isto sí entramos que vin. no dos Esta foi parte do evento que vin. Ah, vale. Nah, pero eu creo que vimos o máis interesante porque aquí ao principio parecen... Bueno, isto tamén o que veixo nos meus pesadelos O un pouco. Yonder, ese, escoitera falar ben del. Sí? Ah, non me dixo moito, cando vin o evento. Cando vin, este principio do evento. Estou un pouco redondo demais. Spoiler. Bueno, non está mal, é coherente e tal, pero Sí. non sei, non me dixo así moita cousa. Dino Crisis Warcry. Joder, Alfredo, tes o logaritmo de crear nomes de videoxogos petando, Pero agora que estamos, no Wholesome ou aínda no... No, estamos porque entramos un pouco adiante pensando que o de principio sería un pouco máis falangueiro, pero creo que é o último, o único que non vimos este. Ah, vale. Non sei cando falaron do... Bueno, igual falaron do Sonic nalgúna saltada destas intermedias que fixen por aí. Home, Sonic non debería haber nada para anunciar que aínda fixeron a especie de direct esta semana Sí. pasada. Sí. Ah, sí, o se Sega, é verdad. A mí tampouco me está chamando nada, non sei por qué. Home, a ver, tampouco ten moito para chamar. No. Non sei que opina o chat, que é soberano, como sempre. Pero non me está chamando moito, non. Bueno, pois pasamos ao outro, non? Eu creo. Sí. Veña. Este... Ui, va. Gustatísimo este. Este sí que teño un vídeo que son literalmente todos os trailers, en plan, son trailers. Así. Son trailers. O primeiro chamase Bird Problems, así que xa probablemente sexa Aí o meu favorito. unha cociña, Bird Problems. More problems, more money.
Aunt Pitia. Hostia, pero que é isto? Non os coitades, pero hai risos de fondo, como se fose unha sitcom. Vale, non sei se é porque estou no vendo sen son, pero é como super creepy. Sí. Lébrame a serie dos coellos de David Lynch. Non sei se a pilotado. Sí. E que ademais non tiñen como ningún tipo de expresión. Que coño é isto, tío? Ai, si Farrock. En plan, a nosa civilización a piques de caer no esquecemento, sabes? Hola, Xan, que tal? Non sei, o sea, acabas de chegar xusto para a sitcom de paxaros. O sea, acabas de chegar no mellor momento, Isto sí é Night in the Woods vibes, pero todo es unha comedia. Pero al final es unha sitcom. Pero encantaríame que... Sitcom narrative game, exacto, ves? Exacto. Sí, é unha sitcom. O sea, que había risos de fondo, que había risos de... Aí atrás houbo probablemente os primeiros abdominais aparecidos xamais nun videoxogo. Sí. Estaba facendo aí abdominais inferiores o paxaro. Bueno, Un evento histórico, claramente. I'm not sure crunches... o sea, é unha sitcom na que a veces escoitas... Bueno, isto está parecendo unha fantasía increíble. Isto hai que xogalo, Xa vos digo A agora. mí gustame. Apunta aí, Rodicio, apunta. Bird Problems. Isto hai que xogalo porque ten pinta aí como de que... Sabes, o que nos pasa a miúdo, que estamos aquí que me parece un pouco un vicio, que entendo que é necesario, sabes, o de que estamos vendo un show e dice, vale, isto é a skin de Night in the Woods con non sei que, sabes? E isto non sei que coño dicir, o sea, é como a que se parece isto? A Seinfeld, sabes? Non sei. Ser o típico xogo que non ten nada de cartos e ainda así o estudo di, pois dame igual, saco como poida e como pinte. E que vai ter ideas, seguro. Sí, isto é polo que eu viñen a estas cousas, O sea, a movida é que me sorprendan con algo que sí que non sei por onde vai a ir. Don't have me, I'm scared. Buah, sí, É un pouco ese feeling, Alfredo? É un pouco ese feeling, sí, tal cual. Pero en videoxogo, sabes? Como metes eso en videoxogo? Isto non me está chamando moito. Pequenos puzzles basados en luz, pero por alguna razón eres un astronauta. Xa está. Outra cousa. Isto vai a cholón, Aquí non hai non hai tempo, nin hai nada. Snaco. Snaco. Isto é un título, non Warcry, joder. Exacto. Give me my Snaco. Snaco. Tú mira, tío, isto... O sea, isto é un Stardew Valley pero furro. Pero tú mira, está modelado o coello, o sea, a estatua do coello que foi o primeiro presidente do país, está super ben modelado, pero o resto non. Xa? Non me disgustou, Non me disgustou. A Farming Cat Venture, basta. Agora sí me disgustou un pouco. Snaco. O directo máis curseado de A que cheira papá. Snaco, Snaco. Ostra. Como se chama o xogo este que saiu super mal, que era do espacio? Cantos xogos máis hai que facer que teñan marcador no centro para que aprendan a facelos semitransparentes, tío? Isto é como un Pokémon Snap feo. Un Pokémon Snap no espacio, non? Como nun país... O sea, nun planeta... É como o Pokémon Snap de Spore. Grumbo acaba de darme pesadelos para unha semana, Grumbo é case peor nome que Snaco. Que é difícil. Tiña que chamarse Grumbo este xogo. A que cheira Grumbo. A que cheira Grumbo. Vale, probablemente esto... Que alguén faga... Aí está Grumbo novamente. Que alguén faga clip de A que cheira Grumbo, por favor. Que alguén faga clip. Poñer unha copa de Grumbo. Sí. Grumbo caendo no alcoholismo, sabes? Pois chamase Alecon. E isto, tío, que parece como dun hotel dos anos 20. No, que é isto, tío? O do marcador central non transparente, en fin. Sí, eso, Pokémon Snap, No Man's Sky, pero de repente os alienígenas beben alcohol tamén. O sea, é unha cousa super confusa. Okay. E logo Pablo vai ter os collóns para falar mal do Elden Ring. Mal do Elden Ring. Sí. Este veneno. Por agora... A vos sí que vou falar mal, Este directo está me gustando máis, porque está máis nos putos límites do aceptable todo o tempo. Sí, a verdade que me mola bastante máis eso.
Boa, que o Pokémon Snap este acaba de ser. O sea, unha porta ao inferno particular de algunha persoa, sabes? Que chulo. Está no límite do wholesome, ademais, Sí, sí. Este corre perigo de non ir de nada. Aliñar cousas, entendo, non? Sí. A verdad que o estilo visual é me bonitiño, é me agradable. Sí, Isto bueno. para Apple Games, diría. Pode Maravilloso. ser, sí. Bueno, Sí. xa está, eso foi todo o trailer. Ahora de novo estamos con estas cousas. Vou empezar a decir Snacko Vibes. Snacko. Ostras, Snacko é un nome moi bo, tío. Snacko é un nome tan malo que é bo destas cousas. Que me fai muitísima graza. Snacko. Buah, é isto? Snacko Vibes. Por favor, que alguén saque clip de a que cheira Snacko, Despois, se non, recordádeme para facelo eu. Porque quero ter ese clip. A que cheira Snacko. Bueno, esta mierda. Que estou vendo, sabes? Realmente todo ten moitos na Cobaios. Sí. Non digo a exageración. Snacko Direct, sabes? En plan, Snacko Wholesome Games. Non entendín nada. Nada. Unha actualización do Ublets, que eu non Oh. sabía nin que saíra, a verdade. Este tipo de cousas. No. Tetris. Non lloréis. Fora. Pa diante. I love the rhythm of the raindrops as a companion of Because music. I have feelings. The longest road on earth feelings, un pouco. Ollo, Tamén foi dura, Foi dura. Nunca, Habría máis, que facer- nunca tan insensible me sentí. Ostras, Habría que facer unha historia do videoxogo de videoxogos en que podes cociñar ovos, porque hai moitísimos. Sí. É que non entendes, Pablo. Recordanlles a súa infancia, así que están obrigados a facelo. Joder, non lembrades o ovo do Metal Gear Solid 4? Que? Como 80 minutos de metraxe de xente grabando ovos. Boa, a verdade é que me parece a puta hostia. Que é isto, tío? Non sei. Ese Shake carita triste? Non o sei. Amelie de videogame. Moi mal, que pretenciosidade. Sí, O sea, é que non cheira sei. pretencioso dende aquí, Mima. Sí. Vin a Melí unha peli do estudio Ghibli e quería hacer un videojuego. Por que hai tantos pacharos nesta mierda, tío? Bueno, vale. Oli ou isto. Que preferides? Isto é o mellor de Oli Oli e o mellor de Kiwi. Se non queres gastar se non queres gastar en dous xogos, sempre podes gastar en... Por que vamos somando todo o tempo aquí? Hostia, Para que o menú vexas está guapísimo. o fil no mando que botas que facer para facer os combos. Sí, ¿no? Un pouco para... Ese é un detalle. Buah, ese Sí, fondo- innecesario, porque só está facendo A, pat, A. Faltalle un toque snaco a este. O sea, non terá un rollo, non será un rollo de accesibilidade ou algo así, en plan que podes xogar se non tes mans ou algo así. Ah, Pero de- a ver, non, porque pero aí hai dicio- mans. Claro, no vídeo hai mans. Desto non saquedes clip, vale? Desto non saquedes clip. Cabros. Isto si é Snacko Vibes, Joder, No, esta no, no. mierda. É furrísimo esto, por favor. É o meme, este é o meme do furro, tío. Sí. Xogando cos muñóns. A ver, colar isto por Wholesome pareceme... Colarenlle isto moitísimo. Mima, pero que é isto? Porque están todos os animais chiscando un ollo. E te invitan unha copa tamén, en realidad. Esta xente é claramente non do rural, sabes? Here comes Nico. É que Here comes estes Nico. títulos estoy fascinado. Pero tú mira, o sea, que podría pasarme horas analizando esta mierda, Tú mira esto. O sea, son todo animais menos a protagonista. É que rollo Animal Crossing pasado de voltas, sabes? Sí, o sea, E a ver, todos están cos ollos chiscados, pero ademais hai como Claro. filosofías de deseño distintas en cada personaxe, non? O sea, Sí. como que houvese varios animadores, o sea, varios, bueno, debuxantes, como sexa. vale. O sea, Vale. o estudio chamase Gears for Breakfast.
Frog Vibes. Frog Vibes, Snacko Vibes, o número de Snacko estudio. Vibes. El número de estudio. Hostia. Hostia. A ver, Safro. Ah, mira, este o a imaxe de fondo que puxemos no Twitter, que era como a imaxe do promocional. Ah, pero non é o xogo, é a imaxe promocional literal, vale. Claro. Isto é Peco, Peco, vale. Joder, tío, esto... Meu, basta ya, sabes? Esto... Bueno, pues isto... Ah, bueno, vale. Bueno, a ver, non me acaba de gustar, pero... Bueno... A ver, precipiteime, Sí. Prometía O sea, bastante menos. o face to face co gato era pior. Sí. Esto está sendo, bueno, máis aceptable. Bueno, non sei se aceptable a palabra, Hostia, es que os cara a cara co gato son... Hostia, É moi difícil percibir se este xogo é irónico ou non é irónico. O sea, É como que tes unha tenda de té ou algo así. Este é o de antes, non? O do lago. sí. Este xa o vimos. Sí, basicamente é o mesmo. Este non está mal, este ten boa pinta. Te pode ser interesante. Bueno, 1 de setembro. Bueno, a cambio. 1 de setembro, puña, sí? Sí. O digo cho eu, lol. isto podría gustarme. Sí, a min tamén. A non ser que sexa de granxa, merda. Exactamente. Foi ver a granxa aí ao lado. Sí, Sí, é que xestión. Stardew Valley na China dos anos 20. Eu respeto moito xente que lle gustan os xogos de xestión, pero eu non podo máis. Despois do Stardew Valley non podo dedicar máis outras. É que iso, a min gusta, a min gusta, Non me está pero... recordando tanto a Stardew Valley como a Moonlighter. Si ten pinta de haber máis aventura que no Stardew Valley, non? Como ser máis Estaba RPG. recordando máis a Moonlighter. A ver, é bonito, Uf, máscaras. E hai gachapón. Ai, cachapo. Buah, o porteiro Este é bonito, mira, é bonito este. Yokai In. Ah, vai de levar unha posada. Sí, este está podes... Vale. Non vale. Subimos un pouco o nivel de Snacko. Oh, vale. Sí. Hostia. Uf, Isto que é? Zora mal. Coga e poña aí, espera. Como se te cola esto nun trailer, tío? Non sei. Este é como, en plan, se nos esqueceu poñerlle o nome, pero, bueno, chamalle de Lutra ou algo así, non? O sea, parece como unha nota para o programador. Non, debe ser... Bueno, non o sei, porque ten como dobre paréntese. Non o sei. É que non ten nada que ver co resto. Non entendo nada. Que eres un veterinario Zora. Tampouco entendo. Mythic Ocean, ela chamase Aletea. What? Que está pasando? Pero somos aliens. Snacko Vibes, novamente, Snacko Vibes. Polimero. Polimero, ese Polimero. guiño a Calimero. Grand adventure on an uncharted planet. Por que está dobla? Por que está Ou corta? Pollímero. Pochimero. Un pouco optimista coa lectura. Pochimero. Pollímero e Cocopa, joder. Pochimero e coco. A ver, sin máis. Non me enterei, xa estaba me rindo de Polímero e non me enterei de que iba o xogo, tío. Non teño claro que houvese moito de que enterarse. Hostia, tío, Polímero e Cocopa, aparte o mellor nome de dúo cómico. Joder, que feo é isto, tío. Non sei. Isto me parece feixe. A mí me parece un pouco histriónico. Sí. Non tanto feo como histriónico. Ah, pero se son minigames, xa me gusta máis. Sí. Pégalle máis para ser minigame. O Si é sea, rollo a estética pega WarioWare. máis para iso, sí. Claro, se é un rollo WarioWare, pode molar. Uf, oxalá un WarioWare no diría de Nintendo. Ah, pues si por pedir. É certo que estaba pensando, que son moi confusos os trailers, pero é certo que son tan curtos que eu entendo que como que se centran máis en darche unha especie de emoción para que despois busques tipo a túa conta o xogo, non? Sí, eu teño a sensación de estar metido del LSD agora mesmo. Se vexe un animal antropomórfico máis. Xuro, O puto... Parece que estou nunha festa furra no medio do bosque e vou pasadísimo.
Dios, Ao final, wholesome é un eufemismo para forro. Sí. vou apuntar Snaco, porque Sí. é que non paro de pensar en Snaco, tío. O sea, Snaco só polo nome acaba de entrar na lista. Todos hemos pasado por eso, Rodicio. Ver de repente humanos en pantalla agora resulta como extraño, ¿eh? Sí, é como hiperreal. Porque non teñen pico? Por que son tan poucos naco? Sí. Porque son tan Hostia. Ostras, mira, isto é distinto, vale? Ai, o clásico xogo difícil de traducir. Sí. Follow the life of Sarah through all the good times. Oh, espérate, que era iso? Era para customizar o... My clothes are o sea, comfy. Que guai, mira. My clothes are comfy, Sí, girly, aí tiña unhas que era nostalgic. girly, que era... Sí, well, o máis problemático, sí. The good times and bad times. Un pouco combustible de pesadelo isto, non? Fight monsters and use the power Pola estética, pero non me parece... O sea, a idea parece máis divertida. é que a min dá a sensación que a forma que está como resolvendo as cousas é como moi obvia. Está quedando como obviedades moi tontas. Xa. E lembrame o Scribble Notes, que lle pasaba un pouco igual. Sí. Pásale os xogos de texto, menos o Baba Is You, que é o máis inteligente nese sentido. Mira, vou investigar sobre xogos de cociña. Agora me tengo unha curiosidade, Pablo. Ostras, que é este. Estou seguro que haberá algún arcade de cociña. Ten que haber seguro. Sempre que mouse che tortilla, sabes? Eu nunca probei o Cooking Mama, pero ten pintaza. Eu xoguei nos todos. Este xogo, mira, non é para min, pero pareceme super honesto, sabes? En plan, é literalmente o que é, sabes? Non hai... E xa está disponible. Estos son os meus favoritos, tío. Sí, este xogo, este me gusta. É o tío. que é e está disponible. Hai máis Pablos neste stream que furros no E3. Mentira, No, a verdade que non. Este ten boa pinta. Ou vira algunha vez e gustou. Tuvo tempo de arrepentirme, pero... Vale. Hai de que, sabes? Creo que é unha mestura entre un Zelda tipo Link's Awakening e, Ajá. e nada, Granxa. Granxa. Oh, tío. Pero é Se unha hai algo de froita. aventura, podeme gustar. Xa, Es unha froita que- hai algunha razón para ser unha cultiva cirola, tío. Es unha froita que cultiva froitas. E o xogo vai sobre as movidas profundas de... Claro. Hola Farun, sí, estamos co Wholesome. Xa estamos metidos de, Sí. o sea, de alucinóxenos ata arriba, a verdade. Ah, mira, que está en aí o dos bits. Actualizamos xa o dos bits. Ahora da igual cantos bits, que sempre sae Bernardino Garrido para saudar. face battles and overcome the pitfalls. Se alguén quere dar bits por alguna razón. Son formigas, si son formigas, ¿no? Ready to Sí. confront yourself? Be sure to E todo sucede en un autobús. Pareceme interesante este. Espera, Foi o que entendín. Vamos a Todo volver. sucede Sí. en un autobús. No, parece un tren, non, máis ben, un tren. Sí. Hai un tema conversacional con cartas, como este outro xogo que non me lembro do nome. Tamén Mais unha lógica. Sins of the Sojourner. common ground. Sí. Face battles and overcome the Ah, mira. Vale, cala a boca porque se está escoitando aí. Sai Bernardino Garrido, efectivamente. Aí o polo Vita Alfredo. Vale, sí. Unha fursonas hormiga a miña primeiriña vez. Un pouco sí. Be sure to catch the demo on Difaron que lle pareceu a mellor. A nós tamén, creo, de momento. Por Está agora- sendo impresionante. Por agora está sendo a hostia. Por agora está sendo increíble. O sea, ninguna conferencia me fai sentir tantas cousas como Snap. A ver, é que tamén estamos vendo un atrás do Outro outro sin Pokémon. parar, sabes? Sí, é verdad que un poquinho metido en vena. Esto parece guai, espera, vamos a verlo entero. right now. Pero si este é o de los aliens e sacar fotos. Sí, pero bonito. No, O sea, que o importante de eso é que me gusta a estética. Role of an aspiring wildlife photographer armed with her grandfather's camera and a field guide of Maravilla Island. Explore, O sea, o simulador de Darwin. interact with them in their natural habitat. Uf, esa non me gustou nada. Enchanting, unique behaviors you reveal. Cando se pasa de volta, si se mete na fantasía, es como, pero ¿quién te lo pidió? Explore and solve puzzles. Pois non sei, o sea, Fauna. a mí me gustaría, non sei se coñecedes o libro este do tipo italiano que se inventou un idioma e un mundo e escribiu como unha enciclopedia. Tolkien. No. No, moito máis loco que nada que fixera Tolkien, Non me acordo como se chama. Oxalá Tolkien italiano. Que de feito está escrito como nun idioma inventado que durante, o sea, que conseguiron descifrar, o sea, o libro dos anos 40 e conseguiron descifrar aí 2 anos, unha cousa así. Complexísimo, unha movida loquísima. Wow. E non hai un medieval
que tamén ten como plantas inventadas e que aínda non se Sí. conseguiu traducir. Ese é este, Sí, é o sí. que estamos falando. Pero non é medieval, Ok. O sea, é aparentemente medieval, sabes? Non, Ok. hai un que sí é medieval, Ah, sí? é moi antigo. Vale, pues Sí. son parecidos. Así, a idea é parecida. Pero este é dun señor zumbao, o sea, que decir, dunha persoa do século XX. Pero que é moi guai, o sea, hai un montón de ideas tolas de animais, sabes? A nivel visual é chulísimo. De feito, hai moi poucos exemplares, son carísimos. A mí me gustaría ter un na casa, pero costan como 300 euros, unha cousa así. Vas a ter que conformar cunha copia de Snaco. Este plataformas pareceme aburridísimo. Estaba xogando este Inowol, o de antes, o das fotos, Farum. Tolkini. Tolkienini. Joder, puta feo. Esta semana xa non lle pillo metadona meu tío. Voulle poñer este directo. Joa. Bueno, Pois me chamo especialmente o das fotos, que conste. É o que estábamos falando. O sea, ao final como que se agota moi pronto a idea, non? Que tal, Rubén? Andas por aí? Este que opinades? a ver. Polo menos son seres Pensar en humanos. hentai, poñía aí como pensar en hentai. Sí. Thoughts on... pero como pregúntalle polo hentai, non? En plan, que opinas do hentai? Parece máis Vale, ben, non? menos mal. Vale. Entendo que é un pouco iso, non? Sí. Thoughts on hentai. Espero que se chama así o xogo. Ostras, igual... Hostia, non podo, está sendo superior a min, non sei, é que en xeral as visual novels a min non me gustan nada. É un xénero que nunca conseguí... E que ademais isto parece un cómic francés ou algo así. Hostia. Un pouco, podes... tamén me está recordando un pouco a estética deste ilustrador catalán tan famoso que eran todo como rapazas super mega estilizadas. Non recordo como se chama. Agora teño curiosidade por saber a historia. Non necesariamente por xogalo, senón por entender que está pasando. Black Trans Lives Matter. Joder, que... Supoño que... Alguén quere ser cantante? Ten de ser de relacións. E a música está un pouco para adornar. Non sei, é un pouco injusto igual, pero... Intentei, non Porque algunha vez xoguei algunha visual novel, pero normalmente é que as historias son malas. Sí, claro. Sen máis. Non teño ningún problema especificamente co xénero, pero que, claro, ao final... Ten algo de videoclip de Daft Punk. Bueno, Rubén, se estás por aí, estamos vendo a conferencia de videoxogos que... Isto non é leva o fama, pero que debería. Quero competir cos Sims. Paralives ou algo así se chama. A ver. Tiña Sí, sensación. Paralives, sí, chamas así. É que xa seguía este proxecto de dende hai Sí? tempo. Sí. Eu todo o que sexa facerlle a competencia a Maxis. Sí, ademais porque os Sims, claro, sábese tan dominante que non innova nada. Os Claro. xogos son super parecidos sempre. E cobra as súas pensións a 40 euros. Buah, xa, ademais, efectivamente. Sí. Diu Rubén que o rollito cantante de piano acaba de darlle flashbacks do Genesis Noir. Pois eu creo acabar no Genesis Noir, Igual nun momento así, nun directo nun momento, acabámoslo, que quedaba moi pouco. E me estaba gustando un montón. Vale, outra vez. Jeff e Debra. Supoño que o mesmo, aparte é moi curto, dura como 20 segundos, así que non se vai. Pouca broma, pero é do que me gustou ata agora. Sí, eu teño apuntado, Teño apuntado aquí no... Sobre todo polo que vos dicía antes, é que é un xénero que penso que está pouco explotado e que, joder... que é moi O que rendible. non está explotado, é levar a túa aboa, a túa presentación. E chamarlle, o sea, literalmente, o sea, o que fai, ele é developer e ela é grandma, sabes? O seu título nobiliario é ser aboa. Podería non ser a súa avoa. Unha avoa profesional. Grandma developer, sabes? Sí. Mira, diu Rubén que lle parece difícil innovar nos Sims. Non te creas, eu creo que hai moito oco aí, Buah, isto vese moi ben, A Walk with Yaya.
Yaya. Que rabia me dá a peña de España que lle chama Yaya a súa boa, tío. Dame como unha grima moi particular. Vou no ver un pouco máis. Sí me parece moi bonito, A ver, é moi bonito. A idea en xeral da boa botaba un pouco para atrás, a verdade. Sí? Non sei. O deseño da boa aí. Tendencia. Yayo. Sí. Boa. Está subtitulado porque o señor é francés. Non porque entendese perfectamente, vamos, se fala perfectamente en francés, non ten sentido. Estos xogos non son para min, Non sei que dicirche. No. Pokémon Snap de paisaxes. E outro ciro Hai Pokémon Snap. moitas, sí, varios xogos de sacar fotos, tío. E un simulador de escribir poemas, no, gracias. A verdad que a mí parece super bonito, as cousas como son, pero pareceme que se agota un pouco na súa estética, ¿no? Como que non vai de nada máis. O doño. Non sei. A mí chama a atención, non sei por qué. Imagínome xogando a este. A ver, é bonito. É moi bonito. Non sei, non é bonito. Será o lagarto o protagonista? Ou será un meme? É que sae moito. Non ten pinta. Non sei. Pois sí. Pois sí. Pois tengo que facendo gracioso. Vale. É como un Snake Pass, pero de lagartos. É o que estaba pensando, en plan, poñer outra limitación e buscar posibilidades de movimento, non? Pasa que co Snake parecía máis salvaxe. Isto, non sei, pois un lagarto final Sí, o que pasa é que ainda non vi ninguna cousa que justifique que o que protagonista sexa un lagarto. Simplemente que se pode pegar ás paredes, pero... Podría ser Sí. Link. Link Coco, Snack Coco. Cando perdes o rabo e volves a recuperalo, sabes? É un momento traumático. Pois aquí está a tope. O Yoshi's Islands, pero en realista, Ostras. Hostia, pues é unha premisa, Isto pinta ben, non? Sí, é que non sei que é, pero... Manga. O manga... Sí, o protagonista xa mal. Un pouco peor, sí. Que salto tan mal. Que, Sí, bueno, un clásico. Dios, ese salto... Un clásico. Xogo manga con malas animacións. Bueno, un clásico. Genshin Impact, the game. Sí, o do globo me estaba chamando a atención. Dende aí pa baixo, Este xogo vou non comprar. O globo... Behind the Twilight Tasomachi. Tasomachi. Acá me están comprometidos que só sai para Play 4. Iso, a estas alturas, é posible. En serio? Sí, quer dicir que non perderon tempo a adaptarlo para PlayStation 5. Vale. Refíreste a que non Claro, refírome a iso. Todo o traballo foi enfocado a facer ese xogo así. Uf. Pasa. Sinto, pero non podo con isto. What? Non sei que é isto. Sí, cambié de webcam, Farun, joder. Grazas por fixarte, grazas por mirarme con vos ollos. A verdade é que non era difícil mellorar. Un novel de alquimia. O sea, como se chaman? Un atelier. Non chama a saga esta atelier. Hai un xogo de alquimia que está... Igual ainda non saiu, pero que está guapísimo. Voy a demo. Ostras, isto é moi feo, Isto sí é bastante snaco. Volvemos a Snaco Vice, por fin. Sí, un poquito snaco. A ver, parece que ten máis gusto que snaco, pero ainda Sí, así... un pouquiño máis de gusto. O sea, os menús non. O menú de combate é insoportable. Sí. O sea, non é fea a arte, pero todo o que é o videoxogo, o sea, todo o que está montado por encima da arte é horrible, E chamase Battle Cakes. Por robotes. Sí. Para min, Madalena Simulator.
Nada, no, Blade. Sobaos, Struggle in Cantabria, sabes? Battle sobaos, Battle Sobaos, hostia, Battle Sobaos molaba mogollón. Buah, é que as Como mecánicas... estás facendo loot. Sí, soy, Qué bonitas as ilustracións, joder. Sí. And throw out all the garbage. Oh, and you probably should do something about What? lurking out there. Buah, es que soy yo literal. Bear and Breakfast. Bed and Breakfast, Oh, moi bo nome. parece guai. Moi bo nome, moi bo nome. Non sei se... non me parece que entre. Pero se queda preto de No. entrar na revista, na libreta, Claro. Exacto, parece. Quédase preto, Va, sí. que se lle puede seguir prestando atención. Este é o de antes. Ah, no. Pero tamén parece feito como stop motion, non? Sí, no sei, No, igual non. No é. Non é, non é. Deus, que feo. Sí? Non che gusta? Non te A mí gusta? non me disgustan Todo tanto. menos a personaxe. Sí, bueno, parece claro. Proba do... Eu que sei, do Unreal Engine do primeiro día Vale, que sí, o un pouquiño, sí. Un pouquiño. Ni sequera, ya tan mellor, que eu probei no outro día, ya tan mellor. O xogo, probaches? No, o Unreal Engine. Ah, o Unreal Engine. O modelo que ven predefinido é bastante mellor que esta criatura. Tamén me gusta a premisa, O sea, mogollón de xogos de pintar ou de sacar fotos. What? E isto é o teu... Passepartout. Ok, Passepartout. No, mal tráiler, para min. Tamén digo, é unha segunda parte. Ah, que se coñeces o primeiro. Había un change.org pedindo un Passepartout, hoy. A familia Passepartout. Que? Fora bromas, vimos algún xogo onde non houvese animais? Non. Sí, o das rapazas. Ah, é verdad. O das rapazas? Pero pensaban pero querían saber opinión sobre hentai. Hai que decidir, Bueno, además no hentai é posible que houvese animais, a verdade. Pues claro. What? Que guai. Esto acaba de molar. Sí, acaba de molar bastante. Uy, non, pero non me non. Pero non me a conto de nada, non? Porque seguro que realmente se concentra na historia dos cativos dentro de este rollo ou algo así. Oh, que bonito logo, que guai. Un chandelur. Vuelve la fábula como género. Eu anterior Vuelve a la Chandelure e non sei como se chama. Vuelve la... Non lembro. Cuphead, non? Well, Snacko, Está máis cerca de Snacko que de Snacko, está máis cerca de Snacko. Cuphead de Snacko Chronicles. Oye, Rainbow Fuck, poñía. Rainbow Fuel. Perdón, Xuro que link, xuro Non volar. dixen nada, pero tomei. Rainbow Fuck, pero tío, esta es con pija sacada vendo Wholesome, pero vamos xa, non hai pudor, vale que fai calor e tal, pero mima, esto xa... Vou abanicar un pouco porque... Rainbow Fuck. Xuro que Me link. parece un meme, tío. Horrible, O sea, por certo. Que é isto? Horripilante. Todo o que estou vendo me está dando... Mira esto, que parece un xogo de Facebook, tío. Parece un xogo de Facebook. Fuches tú que se lanzou a decir Cuphead, A ver, é que a estética de anos 20 e tal, pero, joder. Tiveches aí un pico de insulina. É que era claramente Snacko. Sinto, no, estamos no mes do Rainbow Fuck. Probablemente o máis snaco que vimos hasta agora. Máis snaco que snaco. Exacto. De snackest, podríamos De dicir. Snackest. De Snackest. Hostia. Isto que un xogo sobre ser universitario e cambias de piso cada ano. Sí, parece que é un xogo joder, un xogo de facer as maletas, tío. Un xogo de A ver, mudarse. nin tan mal, Bueno, mira, me está parecendo que pode ser... No, pero... Sí. Pero vas a xogar a esto, que dicir, vas a por unha hora da túa vida a xogar a esto. A facer unpacking. Sí, pode ser, se mo pintas ben. Claro. Si ten como un lore profundo, rollo Biden of Isaac, sí. Vale, outro xogo de cociñar. Outro xogo de cociñar, tío. Ao final vou ter que facer un Tamén. paper sobre xogos de cociña, verás ti. Tamén cos modelos do Unreal Engine. Los Sims Sí. Los Sims Compostela, o xogo de mudarse. Di aquí Rubén. Moita coña, pero molaba que flipas, A verdade que, joder, era o videoxogo que merecíamos como industria cultural. A verdade que sí.
Ui, isto me está gustando. Estame recordando a Short Hike. Uf. Esa ilustración, Dual Pilgrim. Madre mía. Pesaderos. Uf. Que ten nos brazos, A tío? ver. O sea, era heroinómano. Heroinómano. Ter ten a mesma pinta que teñen os peregrinos cando pasan por Caldas de Reis, pero Joder, pero que o outro é bonito. O sea, outro está ben. É que Sí, prefiro, o fondo- prefiro a este que a este. Pero tú mira, que me da. a ver, bonito. Para mí diría que non está mal, pero Home, parece o xogo este de pasear, como se chama? A Short Hike, que o xogamos aquí en directo. De feito, ademais... sí, pero teño a sensación de que mal, parece que o que ten é como pouca resolución. No, é que en a Short Hike tamén acontecía isto. O xogo é así, e danche como 4 opcións de como de detalle do píxel. E pode ser máis, Sí. máis gordo ou máis fino. E nos puxémoslo máis fino e víase ben. O sea, isto Vale, é como unha decisión estética, pero que ademais permiten xa modelar. En a Short Hike, non sei se é o caso neste xogo. Pero vaya, estáme recordando... Eu penso que tamén o fan deliberadamente, pero acentúano moi pouco, entón non queda moi ben. E con eses fondos raros tampouco. Hostia, pero esto, o sea... Madre mía, as rollo... As ilustracións Madre mía, rollo, son a patada nos collós, Madre mía, rollo. A Rainbow Fuck. A What Rainbow the, Fuck. what the Rainbow Fuck. É a cegolla que fai todos os nenos, pero está consumida, real. Hostia. Va, pero non pode estar mediano, Cloud Jumper. Sin máis. Podría Para mí, estar, sin máis. podría estar ben, podría estar ben. Uf. Midnight Gospel vibes aí, Vale, isto non. Hostia. Sí. Non. Uf, que fea fonte, que fea fonte. Sí, eu teño un problema coas fontes. Unha fonte fea, fódeme un xogo. Sí. Era fea a de dentro, pero que a dos nomes era aínda máis fea. Sí. Ademais, despois parecen que son puzzles como moi... Meh. No, para min no. Fai amigos na Bahía. Yeah, make friends around the baby. Joder. Real. Un pouco todo. Temos o día, temos o día fresquísimo. Hostia. Prepared. Favorite meal. Red Lobster. Ok. Ok. Escoitasme? Sí. Hola. Non Hola. non se vos escoita. Tía nos non, pero Agora nos sí, a ti. agora sí, xa vos escoito. Hola. Sí, estamos aquí, Charlie. Xa que Chira Papá está xogando ahora mesmo a Tikismikis Simulator. Home, Sí. non nos están parecendo todos mal. Eu diría que hai un 25% deles que nos gustan bastante. Sendo optimista. Un 25% que nos parecen que poden chegar a ser aceptables. E a metade Estou son moi malos, optimista. E a A metade ver, son malísimos ou moi malos. Esa aseveración está para toda estafa, O 25%? No, eu teño apuntado, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 teño apuntados. 7 de 2 streams, Sí, a verdade Non que igual. foron consensuados ese 7. Non. Home, pero a vos gustaron vos algún que na min non apuntei. Non moito, a verdade que non. Ahora que eu penso que fun o máis positivo aquí. De Tes apuntado 50.000. Snaco. Pero Snaco teño apuntado nunha categoría aparte, Bueno, como... Entón fuches tío máis optimista de todos, sí. Puperazzi. ¿Vale? Puperazzi. Puperazzi vais a categoría de Snaco, Puperazzi. Ostra, tío. Send help, Send help. Send help. O sea, levo un mes modelando arbustos para Puperazzi. ¿Sabes? Pues sí, estou traballando un novo xogo, chamase Puperazzi. Con que carallo digo a miña nai? Mamá, o mestrado de 10.000 euros de deseño de videoxogos está dando os seus frutos en Puperazzi. Ai. Estábamos vendo esos cans. Esta tamén se chama Cacapo. Cacapo? No, era Caco. Os guais. Era Cucupo, creo que era. Cucupo y Pollímero. Increíble. Hostia, pollímero. Cucupo y Pollímero. Te sentaste en Pollímero. Recorda, Charlie, que mañá temos a charla no Consello da Cultura Galega, que estarei eu representando a Quecheira Papá, e a verdade que vai ser como o día e a noite, respecto do de hoxe. Vai ser como...
Van beber como flashes de Snacko mentre estamos ali falando de crítica cultural e tal. Isto é horrendo. É o peor de todo o que vin ata agora. Atento a este momento. É que é tan disonante o personaxe co fondo no que está. Hostia, tío. Podes poñer máis ou menos bochechas ao gato? O lume copiadísimo de Howl's Castle, tío. Sí, todo é horrible, Todo aquí é horrible. Incluso podes pasar tempo bonding co teu Spirit Companion, acaba de decir. O sea, Well, el mal, Esto é el mal. Vamos a pasar Sí. esto. Vamos a pasar esto, por favor. Welcome to Amber Isle. Joder, os ollos, chaval. uf. Estas texturillas. Pode deixar de haber furros, por favor. Está me dando un subidón de azúcar, Pero ese era un furro tranodón. Buah, é verdad. son furros de dinosaurios. No se respeta nada xa, tío. No se respeta nada. Ai, Dios mío. Eu viña, de verdade, con moitas esperanzas para o Wholesome, pero voume converter nun anti-Wholesome porque é todo furros. Foi, Algo de hentai É todo furros, é todo foi furros. moito mellor o de antes, ademais, O sea, o directo de antes, joder, era moito máis, había cosas malas e había cosas boas, quer dicir, había un pouco mix. Isto é a furrada padre, Aparte dá medo, porque son furros e un neno, sabes? É como, tío, que está mal en ti? Tamén igual nos estamos tragando demasiado, todos, un pouco. Están os arquivos corruptos e non fuca. Vale, sabedes que tentei baixar a demo esta final do Demon Souls, pero están os arquivos corruptos e non fuca, hostia. Que sorpresa. Foi como cando me puxen a charla de Bethesda e estaba o audio desincronizado e dixen la true Bethesda experience. Este é un simulador de facer como mobles de casiña de bonecas. Parece. Que sentides? O sea, que isto é aceptable como... Parece relaxante, polo menos. A mí este me está gustando. Sí. A mí este me está gustando. Voodoo. Voodoo. Oye, Este me está gustando. Ese pasou o corte do 25%. Granxas e furros. Este non parece granxas, vou no dicir, No. Snacko vibes. Snacko vibes. Sí. A mí non me estaba dando Snacko vibes este. Sí? A min este rollo de como 2D papelístico, no sé qué, sí. A ver, temos que definir exactamente que son as Snacko Vibes, porque igual levamos todo este directo dando cousas en común que non. A min iso non era Snacko vibes, Snacko vibes... Digo, Snacko vibes é peor. Ten unha cosa máis... Este ten un deseño interesante. Xa, joder, a idea de... Bueno, sí. O deseño parecía divertido. O pasa que o gameplay... a idea que deu onte Charlie Pereiro no seu directo de simulador de un tipo que ten como un puff en Melide e ten que intentar movelo, o sea que tens que intentar como convencer a peña para que vayan buses dende Coruña, cosas así, pareceme a hostia como idea, Dirías que é Wholesome, poderíamos colar no seguinte 3. Hombre, se todo o mundo ten picos ou algo así, o sea, todo o mundo son animais. Un toque Snacko. Toque Snacko. Imperiantes. Dice, falta que Snacko. What? Isto xa o vira. En serio? Dentrísimo. Sí, esto sí, This is my shit. Pero isto xa é un... Vamos, veña, que se nos acaba o tempo. Vale, isto non, evidentemente. Isto é un tragaperras de toda a vida. Que mal. Sí. Isto, Ollo, Isto atacando o toque que todo o mundo ten, Sí, sí, Uf.
Isto, Y se está en Early Access, mi gente. Isto, A ver, bueno, voy a abrir abriendo Steam. O Karcher Simulator. Oh, qué bonito esto, ¿no? Sí, isto... Book of Travels. Isto é potente. Esto entra, esto entra, Sí, Book of Travels. Hostia, moi Eso guapo. está guay. A ver, Eso está muy guay. que estaba apuntando Book of Travels. Espera un segundo. Eso está guay. Isto é o Snaco ben, ademais, porque isto sí que Sí. ten... Esto es Snaco. Sí. Ata na paleta de cores. Snaco. No pensábamos que eso era posible. Ah, qué guay. Vale, guay de... Sí. Mira, tu duan tu pele, o Gojimero Gajimero e Cocópero. Sí. Non sei. Jo, tío, os que molan máis Sí, son os que non estamos vendo nada. Este tamén me gustou, Como se chamaba? Sí. The New Gardener, ¿no? The Garden No, Path. The Garden Path. Vale, están nos tirando as cosas boas agora para a cara, así un pouco, ¿no? Voume eu sentar un segundiño. Sí, non te preocupes. Sí, o Karcher Simulator dame 10, Sí, é Rubén. Eu aí tamén estou. Ese parece... Vale. Outro xogo de cociñar, agora que marchou Pablo. Pues sí. Vou investigar, o dos xogos de cociña. Ostras, Vamos a hacer é interesante, Porque ademais que estén todos xusto Certo. neste tipo de eventos, sabes? Como que están dirixidos a un público máis particular. Que pasou aí que se vía o xogo como dende fora? Como nunha Switch. Pois eu creo que sen máis. Que se vio o xogo Sin máis, non? que estaba na Switch. Sí. Ah, sí, estaba xogando na Switch, vale. Pensei por un momento que era meta. Xa que... sí, ojalá. The Magnificent Truffle Pigs. Un xogo de poñer eólicos en Lugo. A verdad que... Xa disponible, pero ahora parece de buscar... Que? Perdíme algo interesante. É un xogo... un simulador de cociña. Sí, había outro de cociña. Ostras, este como un simulador da peña que vai con detectores de metais. Que iso é ilegal facer en Europa, por certo. Trufas, ¿no? Chamábase... Será? The Truffle Pig, ou así. The Magnificent É Truffle un Truffle Pigs. Pigs. Xa, pero un pouco confuso. Primeiro te deixan sacar unha foto a uns eólicos, sabes? Pero levántame curiosidade este xogo, Este xogo levántame curiosidade. E bueno, o de Pulse RT para acabar, en fin. Xa, non, sí. What? Que? Que? Ai, Deus. Sí, Faru, O sea, é ilegal buscar metal na praia, O sea, toda esa movida en realidad está un pouco nun valeiro legal, pero podes ter problemas, Eu non me metería nese rollo. É problemático, de perspectiva legal. É unha cosa que nos ven moito dos Estados Unidos e tal, pero non o faría, Uf, no. Isto pinta ben. Este? Pasa que ten pinta de desconfiante. Sí. A pico. E a apicultura. Vale. Entra. Sí, atención, que xestión, pero parece interesante. Sí, pero parece que ten un puntiño como de minixogos dentro e tal. Cat Designer Mocha. Outros di o xogo de pintar, ves? Hai un montón desto, Bueno, sean para cativada e así. Para os putos. Exacto. Como a min. Primeiro documentas o parque e logo o patrimonio é atacado. Unha especie de simulador da plataforma contra os eólicos. Tamén sería un bo xogo, sinceramente. Sería un xogo bastante guai. Máis fotos. Buenísimo. Sí. Molaría bastante, Outro xogo de fotos, por algún razón. ¡Wow! Fascinante. Un xogo de montar robots. Roboco. Nah. Boston Dynamics The Game. Bueno, sí, é un mítico bueno. que si o pilotas moito podes chegar a facer fricadas. Sí. Mítico despois que hai un vídeo de YouTube de 10 minutos coas mellores creacións Sí. da peña e que a hostia, sí. Exacto. Había un xogo dos do Angry Birds que os protagonistas eran os porcos e tiñas que facer como coches e así, estampalos. Era como que ninguén xogou. Era boísimo ese xogo, era unha maravilla. Que? Pero caeu no esquecemento. Co-open. Esto estaba che chamando a atención.
Uf, estou un pouco sobrecargado ahora mesmo, Non entendín nada do que vin. No. Cat Café Manager, Dios, que algúns títulos son... Sí, sí, sí. Algúns títulos son para... Quero matarme, Game Director Story. Alguén reconduciu os seus traumas aquí, Sí, Hostia. Que manía cos animais, de verdade. Sí. Sí, parece como que hai que facer animais. Sí. Non comprendo. Creo que é un tema de ton, sabes? Como que rebaixa o ton automáticamente. E supoño que hai un público que cho vai comprar máis facilmente se son animais. E aparte, Sí. os animais son moito máis fáciles de facer que os humanos. Non? Tamén. Non, claro, vendes cousas de animación que non I venderías. guess. What? Madre mía, Uf, que inferno uf. este. What the fuck? Esa non esperaba dese. A tía cunha katana en silla de rodas non esperaba de hoxe. E dicindo, but I want to hurt anyone. My spirit animal, Isto é... Hostia. Está no límite, Hostia, É a fonte, a fonte. Hostia. A que se enfrentan? Pero que era iso? Non comprendí Era nada, un troll literal, en plan, un troll de internet. Trolling McTrollface. Sí. A inclusión non iba sobre isto, sabes? Está a un puntiño de ridiculez de ser a hostia, O sea, se consiguiese ser un puntiño máis ridículo, sería a hostia. Vi a punching bag en unha das cartas. Eu penso que igual hai algo irónico aquí. Sí. Eu creo que aquí hai un pouco... Bueno, non sei. É que estes debuxos... Non sei, Pareceme as tatuaxes de duendes que facía xente nos 90. Hostia, que teño un medo aquí. Mira, ahora miramos ese link, que me parece que estaba lendo... Ten pinta de ser interesante, Rubén. Recordamos se non cando... Bueno, non lle queda nada, faltan como 2 xogos. Ostras, isto parece como Disney Channel dos 2000. Sí. Como se chama o Kim Fires, Possible. Isto sí. Sí, Floppy Nights. Isto ten que ser do que fixo o DICE non sei que, non? Sí, do Dice... DICE Dungeons ou algo así. Aí está. Terry... Non me lembro do nome, pero sí, ten toda Xa non me lembro, pero vamos, a estética é calcada. Parece divertido, sinceramente. O Dice Dungeons a min alucíname. Sí, É viciante, non é coñezo viciante. ese. Eu collino sin perspectivas e foi viciante. Para este último, que lle dedicaron outra vez un poquinho de tempo, máis de tempo. Ladelnaut. Un videoxogo de coller merda do fondo do mar. Bueno, para cativada. Sí, un pouco videoxogo de unidade didáctica. Sí. A la Xunta le gusta esto. Sí, ten pinta, Que non me parece mal, que conste. Que te entendo que ten que existir isto e que, joder, que poden facerse mellor ou peor. Pois foi todo. Pois foi ata aquí a fantasía de Mima. Foi moito máis loco do que pensaba este, Parece mentira, sobrevivimos, Moitísimo máis loco do que eu pensaba. Hai momentos nos que duvidei polo camiño. Vou abrir Tenho a isto. sensación de que só vimos unha especie de gran videoxogo unificado que ten que ver con furros, con granxas, con fotos, como... O reveal do vídeo era que finalmente todos eran snacos, sabes? Available now. Realmente eran só diferentes momentos de snaco. Necesito saber máis de Snacko, Snacko de Game. Como se chamaba? Era snaco literal como snack. Ah, vale. Snack on Steam. Ollo, Hola, que pasou? Vedes, creo que vos dicía, ese 2D así como de papelero chungo. Ostras, Que me recordaba tanto a Snaco. Snacko. Hostia, estuve vendo fotos do Snaco e esquecera por completo que era o Snaco. Que era Snacko, sí, eu tampouco me acordaba. Eu vou ter pesadelos en serio con Snaco. Farming Cat Venture. Non relacionaba para nada con isto. Hostia.
Snack. O sea, é claramente un deses casos que o nome que se lles ocurriu é moito mellor que o xogo. Sí. Captura moito mellor a esencia dunha idea. Ah, é o xogo de Alba. Pois non sabía que iba sobre iso. Sí que escoitei falar cando saiu, pero non sabía que iba sobre corrupción urbanística e demais. Non, tampouco eu. Tampouco eu. Algo vira. Ah, pues mira, apúntome para... Joder, pues igual é divertido para traer un día o directo. Eu pensaba que era simplemente un simulador de tu experiencia valenciana, para guiris ou algo así. Sí, non tiña... A verdade que non me chamou nada a atención. No, a mí tampouco. O sea, vin por aí que, bueno, que anunciaban máis dun estudo español e tal, pero non sabía de que iba. Como flipado coa cola dos roedores que sale aí atrás, do Alba, Dios, parece como unha tira de chourizos ou algo así. Xa, non parece non parece dun esquío para nada. Non parece dun esquío para nada. Pero mira, este páxaro está super ben modelado. Sí. Este páxaro é moi bonito. Que obsesión cos paxaros temos hoxe. Bueno, eu sí, a miña cousa. Un juego tremendamente necesario, Tremendamente. Pois aí no probar, Un pouco adverbios de Charlie Pereiro aquí, Pois eu probar, sí. Xa te digo, se me parece interesante, igual vale para traer un día a un directo, porque é isto, o sea, o que normalmente nos interesa nos directos é poder falar sobre o xogo, entón se hai algún tema ou algunha cousa que poder tirar, e non simplemente pois, unha cousa experiencial, normalmente nos dá máis xogo. Pode estar guai, sí. Bueno, pois quitei uns cantos, Quitei aquí uns cantos Teño uns cantos apuntados, A ver, espera, que cambio de escena. As rolar por aí. O que? Digo que as rolar a lista. Mira, vamos facer un pequeno experimento a ver de cantos vos lembrades polo título. The Good Life. Estou vendo que no Twitch que di congelado hai como horas. Acabo de descongelarte, creo, sí. Bueno, ninguén no chat nos di nada, tío, joder, tamén sois uns desgraciados. Nah, igual sería aí uns minutos, porque alguén non diría no chat normalmente. A ver, teño The Good Life, que eu este non me acordo. Xa cale. Non o lembro, Este que preguntar a eu. Non saiu no directo. Vale, sí, o de Daily Premonition era The Daily Premonition e The Good Life. O Kiwi. Kiwi, claro que nos lembramos de Kiwi. É bastante bo, Harold Hollywood. Eu deste sí me lembro, sí que me lembro. Harold Hollywood, sí, eu pensei ir facer unha broma co de Bat, pero non me lembro cal era o xogo. O de Stop Motion. É verdad. O Stop Motion. Este ten boa pinta, Minute of Islands, que é o de... que é Hora de Aventuras, claramente, que estábamos discutindo que igual non ten tan boa pinta. Oli World, que sei que... Sí, Skate. O de Skate. Immortality. Dese non vimos case nada. Era o que parecía David Lynch. Sí, é o de... O de Sam Barlow. Exacto, do tipo de Her Story. O de Bird Problems. Acordades vos de Bird Problems? A sitcom de paxaros. A sitcom de paxaros. Sí. Tío, igual o que máis me chamou a atención. Literal, Bird Problems é o primeiro xogo, creo que era o primeiro xogo do Wholesome. E o seguinte xa é Book of Travel, que teño apuntado, tío, que foi xa na amalgama esta do final. Menuda locura, menudo mierdón todo o medio, tío. Porque ao final aí teño un paro, de The Garden Path tamén me pareceu interesante, agora destes do final, a Pico tamén o teño apuntado. Teño aquí apuntado que, dixéchelo, tío, de Palm World, ou algo así. Palworld, sí, se non biches o tráiler, por favor, reacciona en directo. A xente necesita verte reaccionar en directo a Palworld. Palworld. Tú bichelo, non, Pablo? Eu vino, sí. Vale. Palworld, oficial trailer. Bueno, isto vai ser horrible. Isto vai ser... Bueno, horrible pero na liña do directo de hoxe, sinceramente. Ten pinta de que vai na liña do directo de hoxe Snaco. Tú xa verás. A ver, espérate. Aquí, ¿no? Esto era aquí... Vale, sí. Este, ¿no? Palworld, oficial trailer. Sí. 5 de xuño, sí. Vamos. Bueno, por ahora. ¡Metralletas! ¿Por qué te llaman metralletas? Eso é Yarados. Que é isto? O sea, é que eu vi imaxes, pero non vi o trailer. Pois o trailer é unha fantasía. Pero son Pokémon, mira. Só vai para arriba. Isto era un Raichu, mira. Son Pokémons.
Mira, Sí, este é un Pokémon. Este é un Pokémon literal. Ujú. Hai un Pokémon que é exactamente igual que estes. Bueno, e este é Sí. outro. O Sí, sea, estes dous como son... Roseria, non? Sí, Roseria. E Sí. este é un Vulpix, quer dicir. Sí. Ai, la virgen. E isto é un Digimon. Iso é un Piplup. Son Este Pokémon Pokémon. tamén existe, pero non lembro o nome. Hai un Ai, Silmal, Sí. un Mari. Bueno, isto é unha vaca, sen máis. Que estou desexando que Teño veas. escopetas. Loco, hostia, hostia. Teño metralletas, tío. En plan... Agardade. Aquí dicindo yo o teu Vulpix o mal que pasaches na trinchera, sabes? Claro, Que coño é isto? Ai, bueno, aquí xa veredes. o momento furro. Bueno, ok. Pero que é isto? Vas con escopetas. Vas con escopetas matando tíos que literalmente te veñen a pegar con un pao, tío. E é que creo que non reparaches no de antes que o pequeniño que leva na cabeza tamén saca un arma. En serio? Sí. Sí. Este é un Fighting Rocket. Está usando a ovella literalmente como escudo humano. Tío, pero que está chorando, ¿sabes? En plan, comulga espiritualmente con tus Pokémon y así lograrás... ¡No! ¡Te uso como escudo humano, ovella! ¡Veña! Exacto. Después, Y después que o tira. es súper faltoso a manera de tiralo. E despois veña un tiro na cabeza cada un. Ah, hostia, es... ¿Qué? Tío, bazooka. Esto ten... E mira, para aquí. Esa imaxe, bueno, a anterior, esta tamén é moi boa, pero a anterior, que está como levando pingüinos nunha caixa en Steam, que ten posto, infíltrate en el área silvestre protegida, solo es ilegal si te pillan, ou unha cousa así. Estás de coña. E Aquí ten despois que haber pois unha a... especie de metacomentario sobre Pokémon ou algo así. Esto me está parecendo a hostia, Y bueno, que esta escena, esto de que eres consciente de que estás facendo unha puta locura, sabes, en plan, os jajas, xa, directamente, sabes, en plan, que a máis parecen cativos pequenos. Ou é absurdísimo ou está repensadísimo. Hostia, o simulador de caza de xamarís. Bueno, aí que Raichu, por alguna razón van sen camiseta os enemigos. Que é isto, tío? E este momento... Impresionante, eh? Alucinante. Isto non o pensou ninguén en Pokémon, eh? A caza con dinamita, joder, que claro, o sea, estaba a huevo. Joder, qué locura. O sea, se está feito a posta, é increíble, eh? GTA Yoto. Sí, GTA Yoto. Puto Rubén. Hostia. Pareceme a hostia, en realidad, eh? O sea, o sea, non te podes sair de casualidade, eh? O sea, todo eso está pensado de facer os lolazos. Ten que ser, porque senón Bueno, armas, explotación laboral, escudos que- humanos, quero decir. Quero reflexionar un momento Guai, sobre guai. esta imaxe tamén. Por alguna razón decidiches, en vez de inventar a electricidade de calquer outro mecanismo, decidiches que a menor maneira de generar electricidade era coller a todos os animais do planeta en rodas de tamaños grandísimas. En fin, Isto é o que fan os videoxogos que non fai ningún... O sea, isto literalmente é o que fan os videoxogos que non fai ninguna outra arte, tío. O sea, Sí. ningún outra arte se atreve a meter esta imaxe. Hostia, tío. Pero isto que é? Isto parece un pouco Zelda, non? Tamén. A moto do... Eh. de Akira. What? Ahora esto? Craftopia, chámase. Bueno, era un Pokémon, de repente. increíble, eh? Chao. Bueno, e isto un poquinho tamén unha demanda, pedindo. Sí. De repente, pero os animais son realistas, pero son Pokémons. Que son xogos de... O sea, como é o que me recomendou YouTube despois de ver Palworld, É como ideas peregrinas de... Bueno, A ver, vale. Pinta de ser da mesma xente.
igual hai un tema meme como que fan estes xogos para Pois non sei, parece, pero até a mi vida eran os de... o dar risas. Sí, que os de Palworld era o primeiro que facían. Ah, Pues a mí este xogo tamén me dá estas vibes de ideas Sí, a mí peregrinas. Bueno, tamén vale, me o sea, as vacas caendo na... Anda todas as vibes. outro simulador de cociña, eh? Outro simulador de cociña. Exacto. Red Redemption, Ocarina of Time. Real. Pero aquí non hai escopetas, pero gustame porque hai un puntiño steampunk. Ah, pero mira, ves, Pero aquí isto das rodas é unha sobrada. isto da roda é unha locura. É unha idea da hostia. Pero que é isto, tío? Pero que... Hai 100 xogos metido dentro desto. Isto non pode existir. Son 4 cousas metidas aí no programa que usen e graban un vídeo. Pero este xogo non existe. Ti crees? Vou Sí, comprobar, Craftopia. Craftopia, chámanse. Está en Steam. Valoración 9 de 10. Está en Early Access. Non é tanto. Pero mira eso, era un foguete espacial. Batiburrillo Simulator. Sí. Sí, Bueno. Pero quen fai isto? Que fai isto? A mí é un multixogador de supervivencia, feito en Xapón. Pero que ten como 10 xogos dentro. Ao final era unha locura. Ao final había un xogo de snowboard, había un xogo de aviación. Isto é loquísimo. O mellor xogo que vimos en todo o día. Craftopia. Como xogos reunidos hyper, sí, un pouco, Sí. Hostia, que locurón. Que non entendo, o sea, porque outro que tiña apuntado para ver era o de Good Life, sí. Non vai estar ao nivel, verdade, Pablo? Non, aparte tampouco ten nada raro. Igual non, estaría me equivocando no nome. Ah, non. Este, non? Ai, joder, que locura, tío. E que o sea, é o mesmo ver Craftopia que ver toda unha conferencia, sabes, de xogos, non? E alguén nos comentarios de Craftopia que pon unha estafa, lo volvería a comprar. Pero que, de investigación tamén? Uh-huh. Guai. É iso, é do equipo que fixo o Deep Premonition. E vese fatal, como todo o que fai esa xente. É horrendo, Sí. pero seguro que ten a súa cousa. Pero, o sea, a maneira en que van metendo pistas como ideas de que podes ir facendo no xogo parece interesante xa. Ai, joder, que locura, tío. Evidentemente tiene que haber un furro, no, senón non sería o directo de hoxe. Joder, que locura, tío. While undoubtedly a throwback to the charms of the 8 and 16-bit era of gaming, the pixel art style Home, eu sabía que íbamos a ver cousas raras hoxe, pero non pensei que tan raras, obxectivamente. Non pensei que o de Holson fose a extremos tan locos como foi, É unha cosa super mainstream, tío, que isto era literalmente un dos eventos do E3. Estaba Pues dentro sí. de 3. Sí, estaba dentro de Sí. 3, Creo que sí. Estaba dentro A ver, de de todas 3. formas, a situación non se presta moito a favorecer o desarrollo dos videoxogos, as compañías están un pouco Sí. paradas. Eu entendo que se presentou un pouco pois o que había. Sí, é certo. Pode ser. Pero bueno, para unhas risas deu. Eu levo mo snaco. Ollo, Ostras, é que chamarlle Snacko ou Craftopia. Esa é a idea de hoxe. Esa sería super clave. Esa idea. Bueno, e o Palworld estaba... Que onda, mira. Mítico, aí ven cos amigos. Pois non escoitades, pero nos acaba de facer unha raid o Recuncho Gamer e a nova... Moitas grazas Recuncho Gamer por esa raid. Fixiches que saíse a canción de Grande Amore, que é o que temos agora para cando nos fan raids. Aí ven o tipo ese, mira que mítico, aí ven cos amigos. Nada, collédenos un pouco xa de peche. Estivemos vendo as conferencias de xogos indie que houve este fin de semana de
dentro de 3 un pouco reaccionando a non sei, o sea, como zonas escuras da mente humana, en realidade. Cal colleríamos de favorito? Mira, pregunta aquí o Recuncho Gamer, cal colleríades, cal foi se tiveses que quedarvos con un o que vos chamou máis atención? O que vos gustaría xogar xa agora mesmo? O Birth Game este. Oh? O Birth Birth Game. Problems. Non? Birth Problems, Birth en serio? Sí. Hostia, que o Birth Problems é moi ridículo, Quer dicir, é moi distinto, é moi unha cousa que non biches antes. Pareceume que tiña un punto suficientemente extraño como para que vaya a pagar a pena botarlle un ollo. O resto non. Bueno, a ver, oli e tal, pero xa tiña vipeado, hai outras cousiñas por aí, pero ese pareceume a cousa que nunca esperaría que me gustase e chamoume. Ti, Pablo, con cal te quedarías? Eu, a ver, que o Birth Problems probablemente o que é máis diferente, o que vai ser interesante ver como funciona, sabes, como Xa. integra ser unha sitcom cun videoxogo, ata que punto eu teño como xogador ali algo que facer ou algo así. E despois, probablemente o que lle prestaría algo de atención sería porque quedei intrigado coa historia non sei que, era este que vos dixen que parecía un cómic francés. O das rapazas e En el serio? hentai. Sí? Sí, quedei de como Thoughts on intrigado Hentai. por saber que conta, como conta. Tamén cal é o meu papel como xogador, simplemente darlle a siguiente ou hai algo máis. As decisións teñen peso. Non recordo nin como... quedei como Recordas intrigado. como se chama? Recordas como se chama? Non. Que non o recordo tampouco. No, Iba a poñer... non lembro. Dios, menuda bala acabo de esquivar, Iba a poñer Thoughts on Hentai no buscador de Damn. YouTube. Bala esquivada. Pois eu, non sei. O sea, o que se tivese que xogar agora de en plan cal me entraría mellor, probablemente o dos kiwis. O dos kiwis agora mesmo me entraba de, me dedicaballe uns cantos días, Pero pero tamén, non, bueno, non sei, como dicides vos? Kiwis ou kiwis? Sei que en Coruña se di kiwis. Sí, kiwis. A mí, Pois eu sempre dixen kiwi. Bueno, este é kiwi, vaya, sí. Sí. Pero tamén probablemente, o sea, se tivese que quedarme con un, o que máis me sorprendeu foi o do stop motion, o de Harold Hollywood. Tamén me parece. Sí, objetivamente. Exacto. O Harold Hollywood, eu creo que sí. O sea, é o que xogo que era seguramente prato xogue, case seguro que xogue. Que me parece. Que era o prato forte, evidentemente. Non sei usou nesta conferencia, sei noutra tamén. Sí? Entón, evidentemente, un prato forte, sí. Hombre, por exemplo, o dos kiwis tamén sai unos dos. Mira, Natis está aí comigo tamén, Kiwis sempre. A min kiwis sonaban moi raro. Estas cosas que cando viñen a vivir a Coruña me sonaban rarísimas. Como Yaya. Bueno, Yaya dame grima, tío. A min o de, la Yaya. Entendo que é unha cousa que é persoal, porque entendo que, pues, xente que lle chama Yaya a súa boa, con todo o cariño do mundo, pero a mí me dá un pouco de, como de grima, sí, como de pía. A min dame grima. Pero, bueno, non é por meterse coas costumes dos demais. O de chamarlle titas as túas tías e cosas desas. Pero iso é un tema dialectal, supoño, non? Sí. Será unha cousa española, imagino. Sí. Tita igual de catalán, non sei. Non sei. Non sei. O de kiwi máis de aboas. O de kiwi, sí? Sí, o sea, como de máis de outra... aboa. Sí? Kiwi é aboa, un tema sí. de idade. Sí. Sí, eu penso que originalmente a xente dicía, bueno, originalmente, hai canto que estarán os kiwis aquí, pois aí non moito, pero penso que sí que entrou como kiwis. Osta, pois eu, para min é unha cousa puramente xeográfica, O sea, eu coñezo señoras maiores, moi maiores que din kiwi, coñezo xente nova que di kiwi. O sea, que non... Que memoria lembrar como unha señora determinada pronuncia esta froita. A ver, é que eu teño moitas... Un interés extraño. Eu teño moita familia que son, o sea, que teñen xa certa idade e temos kiwis na casa, quero dicir, temos plantas de kiwis e recollémolos, entón todos están dicindo o nome da planta todo o tempo, non é tampouco que eu estea facendo por aí recollidas, en plan, o meme este de Ana Pontón co micrófono, sabes? Sí. Unha cousa... Entón, non sei. Eu penso que esa imaxe é boa xa para concluir, Joder, se poño Ana Pontón meme aparecerame Ana Pontón meme, se poño. Hai que facer como emoji de Ana Pontón ese meme.
Ana Pontón memes, hai algo deso? A verdade que seguro que saen todo mierdones. E non sei xusto isto que é gracioso. Seguro que non. Ana Pontón... Que busco? Ana Pontón micro, algo así. Proba. Ana Pontón recolla etnográfica, sabes? Que non sei que poñer, sabes? Que como... Ana Pontón, Alan Lomax. Ana Pontón, Alan Lomax. Vou non poñer, en serio. Joder, non sai nada. Non sai en ningún caso. Que pena. Que decepción. É que non sai nin... Bueno, que va. Destas cosas que, joder, que son puro Twitter, que son super difíciles de atopar despois cando queres encontralas. Non te caches por ano. Non, home, non, recuncho, non pasa nada. Estes debates son os que nos gustan a nos, que nos empezamos a falar de dialectalismo en directo. Sacáis o glosa do kiwi, sabes? Non sei que decir. Estaba por aí outra cousa... Alguén comentara algo? Pois non sei, sí, eu creo que o do stop motion, co que me quedaría dos que vin, pero despois, en xeral, todos os que apuntei, en realidad, seguramente me apeteza probalos ou velos. Non sei... Habrá que darlles aí un... Sí, non sei se algún non servirá para directo. Seguramente o Oli sirva para directo, para estar xogando con eso, sabes, co cerebro medio apagado para estar charlando por riba. Falámoslo algunha vez que os xogos que son máis narrativos nos custa máis traeros a directos porque como que estás require silencio e atender o que están falando e o que están dicindo, sabes? E non xoga tan ben con esta charla como que tivemos hoxe. E senón sempre podemos traer o Snaco. Snaco sería sempre un acerto. Combina con todo. O Snaco vai ben con todo. Snaco combina con todo. Snaco for every season. Ademais, seguro que é ainda máis divertido como non prestarlle moita atención para pillalo descontextualizado. Xa, en plan, non poñeron no tag, te poñen só estamos charlando e cando entran estamos xogando o puto Snaco, sabes? En plan, ahora xa estás aquí. Bumba. Sorpresa. Puñalada pola espalda a todo. Bueno, e tamén de nome gracioso teño apuntado Paparazzi. Paparazzi, que non sei ni como pronunciarlo para que se note o puto xogo de mierda de palabras. Non existe un traballo que sexa pensar nomes para cousas. Existirá. Home, supoño que o marketing, sabes, o marketing un pouco eso, ¿no? O sea, Pois esa xente que se estudia el marketing. Que se estudia el marketing, como se fose unha cousa, sabes? Senteime hoxe e me estudiei o marketing. Claro. Home, Paparazzi a mí me parece unha xogada mestra do marketing. O último que quedaba. Vamos facelo. Ver o trailer del Ring. Eu teño que marchar vos xente. Se vemos iso, vou me liar nunha discusión bastante... Vai haber pelea física. Va a haber pelea física. Bueno, sí, que un pouco tarde xa, verdad? Sí, van ser casi as 11. Sí, deixámoslo para outro día. Pois nada máis. Foi moito máis intenso do que eu pensaba, Foi moi intenso, Foi a hostia de intenso desde logo. Intenso de cara. Ademais fai moitísimo calor e me rí moitísimo, así que sinto como se fose a facer exercicio. Moi wholesome el del Ring de aquí farún. Por min podía estar no wholesome. A ver, por qué? Pero por qué? Porque sería a única forma de levantar o wholesome, tamén cho digo. Bueno, vale, eso sí. O sea, eso sí que cho compro, joder. Pensaba que ibas a botar outra vez mierda do el del Ring. Que iba a decir que era moi snaco. Sí, porque me parece que despois do snaco pegaba super ben, sabes? Quedaba super ben despois do snaco. O sea, no, era unha boa maneira de levantar isto. No, pero bueno, deixámoslo para outro día. Outro día vemos o el del Ring e temos un pouco esa polemiquita. Para un semanario cultural un pouco de sábado tamén podía quedar ben, a verdade. Que, bueno, como sabedes, aproveito para decir que os sábados normalmente facemos directo e facemos o semanario cultural onde falamos un pouco de novidades dos últimos días e tal e cual. Así que vos pasades. E recordar, para a xente que anda por aquí, que mañá podedes ver a min en particular, vou en representación da Quechera Papá, nunha charla que teremos no Consello da Cultura Galega, que sobre novos medios galegos especializados, onde compartiremos espazo con xente de 20, con xente de Disque Cool, con xente da revista Pincha, con xente de Mazarelos, creo que non me esquecen de ninguén.
Así que, porque mañá, como eu teño eso, andamos agobiados de tempo, non haberá directo aquí, compensamos coa de hoxe, tal. Nada máis, vamos facerlle raid aí a alguén. Mira, está o clan Kirfed. Nada máis, moitas grazas a todos por pasarvos. Houve moita xente comentando os xogos, a verdade que sempre un placer. Temos o mellor chat, sen ninguna dúbida. Moitas grazas ao Consello de Pablos por estar aquí hoxe comigo cubrindo eventos en diferido. Foi un placer. Foi un placer. Warcry Wheels. Creo, o sea, foi a primeira edición do Consello de Pablos, pero creo que non vai ser a última, xa vos lo digo. Para a próxima, para diferenciarnos, un pode ser Pablo e outro pode ser Snaco. Buah, eu quero ser Snaco. Eu quero ser ese. Ostras, vou non poñer na táboa de chupitos o de Snaco, xa vos lo digo agora. É carne de táboa de chupitos o de Snaco. Sí, Hostia, que boa. Nada máis, xa vos digan gracias a todo o mundo, grazas a xente que lle deu follow hoxe, recordade que cando chegamos a 300 haberá camisetas do Tigranza do futuro, así que avisade as vosas amigas, as vosos amigos de que se veñan aquí a facer follow, que é gratis, joder, que facer o follow é gratis. E nada, mandamos... mandamos... por follows? Eu pensei que iba por suscripción. No, joder, si tivésemos 300 suscripcións xa vivíamos en Andorra, Mima. No, uf. Escribino mal, espérate. No, vai por follows, que se non, joder. No, que va. Pero eso, que ademais eso, que darlle... Home, sempre se pode soltar o Prime, que tamén é gratis. que eso tamén está aí. Me voy suscribidísimo. Kankir Fed. Ahora escribino ben. Pero bueno, se vos suscribidestes os poderes do poético, básicamente. Bueno, poño por aquí o poético. Spameo. E nada máis, saudade da nosa parte hai a xente do clan Kirfed e xa nos vemos para a próxima. Ata logo. Abur. Chao. Vale. Fin do stream.